Na Vía Láctea encontraremos un bonito lugar. Asombroso. A ciencia non coñece límites. Acaba de sintonizar vostede Baleiro Perfecto. Benvidos, benvidas de novo a este Baleiro Perfecto. Non sei que capítulo é en números totais, tampouco no número da tempada, porque xa sabedes que estamos nun 30. Joder. Pues xa son unha chea deles, e máis que serán. Sí, número redondo, Sí, no, claro que... Sabes que me fai... Hai unha cousa que me fai especial graza na vida, en xeral. Este señor que está falando de Guillermo Rodicio, a voz de Deus, non? De momento, mentre non haxa presentación oficial. Pero sempre me fai graza como a importancia que se lle dá aos números redondos nas cousas, non? Como programa número 30 ou 50 ou 100, pero non, como sempre hai que poñer ese punto, non? Pois este programa número 30, que o cal vai ser un programa moi especial, non? Pero bueno, temos un tema como sempre que logo exposemos e tenemos aos, bueno, seguimos en o equipo titular como tal, faltanos o Mr. Payball Heavy, Pablo Pesado. Mais temos, como si, a nosa compañeira Alba Rozas, ¿no? Alba Desbroces, tamén coñecida. Compañeira. Que tal, Carlos? Todo ben? Como andamos? Non me vas preguntar onde estou? Creo que estás en Salamanca. Estou en Salamanca. Ves? A tua resposta é correcta. Tiven unha especie de clarividencia aí que me favoreceu esta resposta. Sí. Sospeiteino. Tiven como un... Non sei. Tiven un lóstrego no corazón que me indicou que era esta a resposta correcta. De verdade. Unha destas profecías en branco e negro de embrujadas. Sí, es unha persoa moi lúcida. Logo tamén, a voz de Deus, Mr. Guillermo Rodicio, compañeiro. Estás ti aí? Que tal, Charlie, que tal? Hoxe gravo, coloqueime en posición de poder ver o estado de Riazor dende a miña casa, podo velo, se me coloco nun ángulo moi específico. Hostia, iso é interesante. Sí. Para o que ven. E logo temos a Darío MJ, Darío NJ, compañeiro. Charlie, boas noites. Darío case cae tamén neste podcast, pero finalmente obligámolo a comparecer ante as medios de comunicación. Sí, estou aquí cunha pistola apuntando a cabeza de... Probablemente. Do podcast. Bueno, Oxe, pistolas. Oxe, isto é moi simple. Xa sabes como vai o programa, así que non vou tal. Vou poñer unha cita e sobre esa, pois, xa saberedes de que vai o programa, ou probablemente o mellor non, pero sabemos que sabedes ler, así que imos con isto. Allá van con el balón en los pies y ninguno los podrá detener. El estadio vibra con la emoción de ver jugar a los dos. A los dos solamente juegan para ganar, pero siempre con deportividad. Y no hay nadie mejor para la afición. Oliver, Benji, los magos del balón, Benji. Efectivamente, imos falar de deportes, ¿no? Deportes dentro da fantasía e da ciencia ficción. Un tema que outro día, cando pensei, pareceume boísimo. Lendo o guión, me sigue parecendo super interesante.
todo o que temos por diante, sinceramente, digo, botándonos flores, sabes o que quero dicir? Tal cual, en plan, joder, o mellor tema. Temazo, increíble, como non se nos ocurrió? Somos Sen dúbida alguna, hoxe será o mellor valeiro. Mellor programa, porque é o programa número 30, rapaces e rapazas. Non, é un tema, pero pareceme, digo en serio agora, pareceme interesante o tema do deporte na fantasía, na ciencia ficción, porque creo que pois non se fala moito. Eu busquei por aí información, estos días lín algo e tal, e non vin excesivamente moito material. O sea, hai un canterial inxente, se te paras ti a facelo, porque hai unha chea, como veredes do que imos falar neste programa, e quedarán moitísimas cousas no caixón, pero non vin a ninguén facendo aquí un estudo real, non? Como digo, un paper aí chulo do deporte aplicado a ciencia ficción e fantasía, e moitas veces mesmo creo que bastante, como veremos, pouco original, pero iso xa entraremos nese asunto. Como sempre, primeiras veces ou por vez primeira. Alba, queres contarnos a túa primeira vez co deporte? En plan... Por querer non quero. Abrimos a caixa dos traumas. Creo que non somos, perdón, que voy a adiantarme, creo que non somos os máis deportivos aquí, Jodendo o tópico, un podcast de ciencia ficción e fantasía, ninguén está mazas. A ver, eu recordo Bueno, fala por ti, Rodicio. Fala, A ver, eu recordo que as miñas primeiras experiencias deportivas era aprender a andar en bicicleta sen patíns. Bueno, sen os rodíns que leva ao volado a bicicleta. A risco, pois, de caer e de levar numerosas feridas. E logo tamén recordo a parte de aprender a xogar o fútbol, que eu sempre era porteira, e considero que me convertín nunha gran porteira a base de golpes. Nunca mellor dito. Pero isto xa foi en época tardía, xa non foi das primeiras experiencias o de converterme en gran porteira. Non moito máis, non hai máis epicidade. Non podemos engadir, non podemos inventar. Non hai, por curiosidade, que ás veces un sorprende, non gañaches, o sea, alguna vez gañaches algo neste sentido deportivo, de, o que sei, campeonato de algo, Non hubo competición na túa vida nese sentido. Bueno, Rodicio, se queres podes contarnos ti algunha historia que o mellor tes. A ver, eu quero falar de outra cosa, pero primeiro quero comentar que no meu colexio no Barco, cando éramos moi pequenos, que estou falando, eu creo que do primeiro ciclo de educación primaria, tiñamos unha asignatura que se chamaba psicomotricidade. Que, claro, cando a cursar igual é unha palabra moi forte, non? Tías doutra era, Claro, chamábase psicomotricidade, que cando o facíamos era moi normal, pero se o pensas, é como un nome do ano 2050, sabes? En plan, estábamos a ensinarnos a movernos, unha cousa horrible. Era cyberpunk, totalmente, tío. Sí, era como, joder, estos rapaces levan vivindo demasiado tempo en Matrix e non saben moverse, estamos ensinando psicomotricidade. Igual é costumbre. Mario? É costume do Barco de Valdeorras aprender a que a xente se mova. Sí. Pero non, esta non quero deixar aquí anécdota. Este é o apuntamento, este é o noso apuntamento lusófono. Sí, estas partes de primeiras veces miña empezan a ter o seu lore propio, xente, tedes que estar atentas, vale? O que quería contar era que un deporte no que sí que competín e é menos tópico que o fútbol, do que xa contei moitas historias moitas veces. Xoguei moito e moi ben, está mal que o diga eu, pero era moi bo o ping-pong. O tenis de mesa ou ping-pong? Ping-pong, tío. Que é eso de tenis de mesa? Non somos un subgrupo do tenis, somos ping-pong. E competín en plan campeonatos galegos, en movidas así, era sí. E isto non é causa random porque está asociado a ciencia ficción e a fantasía pola vía dunha película que é claramente ciencia ficción, que é Forrest Gump. Aí o deixo. Eu era case tan bo como Forrest Gump o ping-pong. Joder. É a barbaridade. E fixeches de rico, que é o que nos interesa. Intentando. Fíxenme rico, pero dilapidei toda a fortuna. Bueno.
Nada, Como gastei este- todo en Nada. pelotas e raquetas. En todo. Bueno, Pois non aprendiches nada de Forrest Gump, moi mal. Darío, eu creo que ti si és un deportista en potencia. Bueno, a ver, como membro máis rocoso deste podcast, pois sí, a verdade é que tento facer bastante deporte no meu día a día, así que, bueno, en potencia non son, porque tampouco dedícome profesionalmente a eso aínda, pero bueno, sí, o sea, eu gosto de facer deporte, así que a miña primeira vez co deporte, o deporte tens un pouco unha relación de amor-odio, non? Sí que é certo que a miña primeira vez foi cecais no colexio cando xogábamos o fútbol na pista. Todo así moi heterobásico, pero é que como Sí, sí. calquera tipo hetero branco español, Dos pois 90, foi a en- miña dos 90, criado nos 90, pois foi unha das miñas primeiras experiencias, sí. Que mágoa, Darío, que non estean grabados os nosos partidos de fútbol sala co equipo de filoloxía, de verdade, Para que a xente puidese disfrutar da túa calidade de xogo bonito, en plan Bebeto. A ver, tampouco é que todo o equipo fora a un nivel alto, pero bueno. Equipos de filoloxía con non nomes éramos o Brasil dos típicos 70, de universidade, non. tipo Coca Juniors, este tipo de cosas. Non, era tipo de filoloxía nomes de mierda. filoloxía a secas, creo, non? Creo que o nome literalmente era Filoloxía 101, o sea, Como un episodio de Community, Igual cosa prácticamente. así. Bueno, pois Lamentable. eu lamentablemente Partidos a moi min tamén lamentables, os pais tamén intentaron meterme no fútbol aquí en Pontevedra tamén como experiencia deportiva, non sei se foi a primeira, pero dende logo foi a primeira profesional desto que te federas e a de Dios es Cristo. Terrible. A min vou dicir aquí unha cousa, a min o fútbol dame un pouco igual, quero dicir, o sea, pareceme ben. Non son un fanático ni nada, pero podo ver algún partido, podo mesmo xogar o fútbol. Son menos manco do que poida parecer. Ollo con esta frase, porque hai xente que di, no, que os friki, no. Os deportes non se me dan mal, pero recoñezo que o fútbol nese ámbito, nese eido de federado, de que non é profesional evidentemente, pero xa me entendedes, cando estás nun equipo pareceme terrible. Quero dicir, nunca vi en tan mal ambiente nunha grada de pais e nais nun partido de infantis e juvenís. Xa na miña época, eu sei que agora hai moitas novas que salen porque se graban os vídeos e tal, pero xa naquela época me parecía un ambiente super ruín, ultra ruín. Entón, o sea, dime moi rápido de conta disto e fuxín dali. Dixen meus pais, mira, onde se dá de baixa un disto? E xa me quitaron de aí e me metí en atletismo e fui moitísimo máis feliz correndo e saltando e tal. Non soporto en xeral o corre como el viento. Corre. E non soporto, a verdade, o ambiente este de futbolero enanos que saben, non sei, é que me parece moi tolo Sí, o que lles é ensinan no bastante- fútbol Sí. Bastante big dick energy, non? Como... Sí, bueno, vexo nais tamén que lles chega, tamén naquela época, o sea, non creo que eso sexan os pais, precisamente. Probablemente os máis pos pais, pero terrible. Eu recordo, por iso digo, a miña experiencia co deporte así, sobre todo co fútbol nese eido, porque cando era rapaz parecíame terrible. Logo De que xa sí xogabas, eu son- Charlie? De que xogabas? Eu creo que non xogaba, eu creo que non xogábamos a nada, eu creo que simplemente daquel momento ainda estábamos correndo arriba e abaixo, non? En plan tan. Pero a mesma bueno, eu cando posición que xoguei, Darío, entonces. no, eu cando xoguei de maior xogaba pola banda xeralmente, non? O sea, algún día de lateral porque era medio alto, pero outros días xogaba por de extremo ou cousas así, o sea, a mí Vale, eu creo vale, que pero isto Nah, xoguei moito máis a fútbol sala, e de dicir, o sea, fútbol salas de vascular e tal, aí se xoguei moito máis. Logo probablemente ao básquet, o 3x3, que sempre me gustou muitísimo, os 3x3 das pistas, e logo atletismo, correr. Iso é o que fixen eu de deporte na miña vida, e teño pendente, inda que ahora parece un tópico ou algo así, o da escalada, non? Que creo que sí que praticades aquí algún. Sí, Faltanos o Pablo Pesado, que foi o meu sensei da escalada, exactamente. pero estou... Eu, se me chama algo a día de hoxe, é iso, como deporte, aparte de que hubo correr case todos os días. Pero fora diso, só a da escalada é o único que me chama, porque teño algún amigo en boxeo, teño tal, pero recoñezo que non tal. E logo nos videoxogos recoñezo que lle din ao FIFA como un animal. O sea, se hai algún deporte deportivo destos dentro dun videoxogo que poida decir foi o FIFA 2005, porque estaba o Pontevedra. Ascender a segunda, e no FIFA 2005 podes xogar co Pontevedra, co cal o Pontevedra podes facelo chegar a gañar a Champions, non? E así o fixen no modo carreira. Os soños. Sí, exactamente. Entón, pois foi aí un pouco a miña aventura nese deportivo electrónico. Como pique, Eu era máis de pro. Admito que eu era máis de pro. Sí, no, evidentemente. Na época de Play 2
que os pros son moito mellores como xogo, O Pro- sabes? O sea, O Pro 2008 increíble, o mellor xogo. toda esa época, pouco antes de chegar á universidade, non? Eu creo que toda esa época de videoxogos nos pro estaban moi por riba. Logo afunden sí, e o FIFA volve a resurdir xa na época de Play 3, aí é cando volve a aparecer con todo, pero a época de Play 2 foi Pro Evolution. É curioso que hoxe está desaparecidísimo, intentaron facer aí un... Sí, é que a ver, é polo Ultimate Team, eu creo, do FIFA que é o que move. Bueno, é porque os xogos son mellor, porque os xogos pros últimos son un desastre e ahora mismo intentaron facer un rollo Sí. FIFA así sen como que un xogo gratuito e tal, é unha mierda, no. Perderon o a ver, eu creo que fixeron malos xogos, tampouco hai que buscarlle Sí, moito. fundamentalmente sí. Pero O sea, perdeuse a maxia do Pro que non tiñan as licencias e podía xogar cos equipos Roberto con nomes Larcos. falsos. Roberto Larcos, tío. Non está no guión, pero había que decir Roberto Larcos en algún momento deste podcast. Silna. Falando de deportes, isto por meter algo de actualidade tuiteira. Non sei se vistes a Donato volvéndose tolo con Bolsonaro Bueno. tal, ¿no? O sea, Como deportivistas, Dario, queremos pedir perdón por todo. sí, ¿no? Efectivamente. Non Hostia, somos pero- de Mauro Silva, que é do PT, joder. E Bebeto tamén. Beto do PT tamén, Sí, pensaba que sí, era... sí. Pois... O sea, eses dous É verdad, guais. é verdad, joder, non foi deputado, de feito, Bebeto. ou algo Sí, así. Bebeto foi político Era- en activo, vaya. Sí, Sí. pois non somos do equipo de Bebeto e de Mauro, non? Ya non sabía. Joder, Máis que de- mira que máis tivestes que vos nada. xogadores, que eu de verdade, o fútbol, mira que tivestes vos xogadores, no de por me cago en diola, Na boa Ahora que época. choro, que choro. Tía, eu entendo que para vos é durísimo, pero joder, eu ainda, mira que non fui xa o dicía antes, o repito, non son un fanático do fútbol, pero sí que lembro esos anos. Bueno, dito isto, creo que podemos pasar a definir a movida, ainda que é probable, como esta vez sí que podo dicilo, creo que todos vamos máis ou menos o que é o deporte, pero sempre pode haber algunha sorpresiña, non? Entón creo que nese sentido, pois Alba poderá botarnos algo de luz, pero bueno, primeiro melodía e imos algo. Compañeira, definindo a movida, veña, bótame luz sobre o deporte. Imos alá. Pois o termo deporte deriva do antigo deportarse, que significaba divertirse, descansar. Este termo establecese máis ou menos cara a 1260 e procede do latín deportare, que significa trasladar, transportar. Pero quizáis aplicaba tamén en sentido metafórico, non? De distraer a mente. E unha aproximación conceptual ao termo deporte implica falar da súa concepción tradicional como actividade física, lúdica, de competición, regulamentada e institucionalizada. E esta definición queda englobada na concepción moderna que se recolle na Carta Europea do Deporte de 1992, onde se sinala que se entende por deporte calquera forma de actividade física que a través dunha participación organizada ou non ten por obxecto a expresión ou melloría da condición física e psíquica, o desenvolvemento das relacións sociais ou a obtención de resultados en competición a todos os niveis. E a Comisión Europea, de setembro de 1998, atribúe ao deporte 5 tipos de funcións clave para o desenvolvemento social, que van alén da simple melloría da condición física, xa en por sí importante, como Darío acaba de indicar, e sinalan as seguintes funcións, que eu creo que caen de caixón. Unha función educativa, porque equilibra a formación e desenvolvemento humano ao longo de toda a vida, e esta importancia levou as institucións europeas a declarar o pasado ano 2004, xa moi pasado, como Ano Europeo da Educación e o Deporte, destacando diversos obxectivos prioritarios que tiña o deporte, pero despois temos tamén unha función de saúde pública importante que contribúe ao mantemento dunha boa saúde e calidade de vida ata unha idade avanzada, a función social, porque promove unha sociedade máis inclusiva, el serve para loitar contra a intolerancia, o racismo e a violencia, e unha función cultural que permite aos cidadáns coñecer e protexer e respetar o medio ambiente, a vez que lles axuda a enraizar nun territorio, e a última función sería a lúdica, porque a práctica deportiva ten na actualidade unha dimensión importante no ocio e no entretemento, tanto individual como colectivo. Polo tanto, quedámonos con que o deporte é unha actividade competitiva,
reglada e institucionalizada, o que entendemos normalmente por deporte, pero tamén, se o pensades ben, non sei que opinades sobre isto, é o xogo dos adultos na sociedade capitalista, dado o seu carácter de vehículo do ideario de mercado, que ven sendo das funcións anteriores. O ideario do mercado é o de oferta e demanda, competitividade, récord, disciplina, eficiencia. Entón, o deporte foi amosado e empregado como a maneira de enmendarse para os transgresores da lei da normalidade, como a moral para os amorais, como correctivo para delincuentes, que moitas veces tamén se promociona desta maneira, revulsivo para vagos, purga para os drogadictos, acougo para os violentos, pedagogía para os inadaptados, ilustración para os ignorantes, esperanza para os desafiuzados. Parece unha oración iso, Sí, pero... O de purga para os drogadictos, sobre todo no meu instituto, creo que era o maior, no, do deporte. Sí, pois a ver, estas son palabras de Miguel Vicente Pedraz, que di que o deporte é o herdo que o sistema reserva para todos os deserdados. Así sería un pouco colofón. E despois tamén podemos chegar a coincibir o deporte como distintivo de clase, porque certas modalidades deportivas tradicionalmente asociáronse a clases sociais máis deprimidas, como por exemplo o boxeo, e outras, polo seu elevado custe ou pola barreira cultural, foron ou son asociados a clases acomodadas, como por exemplo o golf. Malia que a globalización e a profesionalización popularizaron moitos deportes identificados tradicionalmente coa aristocracia. Entón non sei que pensades sobre isto. Sí, esta é a mítica frase esta de que o rugby é un xogo de ladróns practicado por cabaleiros, mentres que o fútbol é un deporte de cabaleiros practicado por ladróns, non? Que non sei de quen é, citaría, pero non sei de quen é a frase. Seguro que dun inglés, non? Parece que escoito, En serio? Sí. Home, pero se o pensas ten todo xeito, O rugby é un deporte super cabestro, Sí. O sea que desta definición inicial que propós, interésame moito como que dentro do termo deporte hai como dous sentidos que entendemos que están relacionados, pero que se basa a definición non parecen ser a mesma cousa para nada, que é un pouco a definición entre xogo e deporte, que é esta idea de que dentro do deporte está, por unha banda, facer exercicio como un tema de saúde e, por outro, organizar as competicións regladas de determinados xogos. E que creo que na nosa vida diaria son esencialmente distintas, non? Cando ti vas xogar ao fútbol cos teus colegas, vas xogar o fútbol, pero non faz fútbol como faz fútbol como xogo, non? Pero non como competición deportiva reglada na que se contan os goles e quen gañe é o máis importante, non? E un pouco a diferenciación en realidade entre xogo e deporte, que noutros casos parece máis problemática, mas que eu penso que simplemente ten que ver coa práctica simplemente por pasalo ben frente á competición. Non sei como vedes iso. A ver, é que para min é moi difícil establecer a liña, porque eu recordo que cando xogábamos incluso a Mariola, o fútbol, a Mariola, o que fose, que sí que era importante quen gañaba e quen perdía. E igual era importante 5 minutos, non sei se me explico, pero xogabas un pouco coa motivación de a ver se gaño, a ver se non perdo. Normalmente non xogabas coa motivación de perder. Entón, queiras que non, pois a parte esta arreglada, institucionalizada, había aí un pouso, porque é iso, incluso xogando a Mariola, a ver quen chega primeiro ao 10 e pasa toda a Mariola antes, ou a ver quen non cae. Sí que había un pouco esa competitividade, porque era un pouco a chispa que tiña, senón pois era pero tamén xogando o tute, queres gañar. Sí, un pouco. No, a ver, o recoñezo tute non xogábamos. Perdón, Alba, penso que hai un recoñecemento, non? Que probablemente é esa das primeiras cousas na vida que ou das máis doadas para o ter recoñecemento, non? Non é doada, pero sí que vexo que xa de rapaz, se xogas ben o fútbol ou outro deporte, da igual, tes un recoñecemento casi instantáneo da xente, non? É como demostrar unha habilidade moi rápido. Nese sentido sí que vexo que o deporte pode ser unha porta de entrada e mesmo para o éxito, profesional, non? E aí avanzamos no capitalismo ou no deporte moderno, pero canta xente se non fose, quero dicir, podese vivir do deporte e sobre todo algúns deportes poden ser inmensamente rico, non? A estadística é bestial porque realmente será un 0,00, sabes? O sea, é terrible, non? Cantos Messi ou Cristiano Ronaldo hai.
Da petanca pero non se pode vivir. a petanca non se pode vivir, iso xa sabemos. A campaña de Imagínate marketing que máis dano me fixo. un Messi da petanca. Frustradísimo, en plan. Igual nos nosos tempos está o Messi da petanca e non o estamos explotando. Efectivamente. Non sei, o que foi aportando aquí algo de definición. Eu estou de acordo con moitas das cousas que di, A ver, eu, por exemplo, sí que na miña época, que isto soa que son moi bella, pero, a ver, na miña época estou pensando no que dixeches agora, Carlos. A ver, se sabías xogar ben o fútbol, eras o que molaba da clase. Ou o fútbol, o baloncesto en xeral, se eras bo en deportes, tiñas máis Sí, a como, ver... como esa aura de éxito. O lo que No, se a ver, eu pon nunca- non tanto, Eu nunca o vivín tanto o tema de, o sea, de os deportistas, o sea, nunca vi un tema americano, sabes, do instituto americano, ese tema de o mellor xogador de fútbol do instituto é un tipo bestialmente popular. Eu iso nunca o vivín. Eu penso que era máis na escola, o tema deportivo entre rapaciños e tal, e que xogaba guai, e os maiores, mesmos maiores, se quedaban con esa idea, que logo no instituto eu creo que decai un pouco, e mesmo incluso creo que segundo deporte que practiques podes chegar a ser un pouco friki. Sí, a ver, eu no creo sentido que sí, estrito. pero sí que me acordo eso, de que na escola, para integrarse, para todo, a popularidade residía no deporte. Non, a ver, vou poñer un exemplo moi drástico, se cadra, pero non residía en quen era o mellor en matemáticas ou en lingua. Non, residía está claro. en quen corría Mesmo tiña máis. connotacións sociais, quero Sí. dicir, que o mellor o rapaz que non lle gustaba o fútbol automáticamente era chamado maricón, quero dicir, isto creo que o vivimos todos algunha vez. Sí, ou por É exemplo, así. recordo que rapazas que tamén sabían xogar e xogaban ben ou corrían moito ou eran boas en deporte tamén tiñan máis popularidade que as que non nos interesaba ou non nos apetecía, independentemente de que ao mellor agora, co paso dos anos, esas persoas non practiquen ningún tipo de deporte e as que non practicábamos sí que o fagamos, quero dicir, pero é iso, que en certas idades así de primeiras, de integración, este momento de integración na sociedade, porque a escola non deixa de ser iso, non? De integración nas normas sociais, etc. Pois sí que o deporte eu creo que sí que xoga un papel fundamental. Sí, claro, se o levas a un estrato así como moi esencialista, como moi... non sei, Sí. igual como de estado natural, é un pouco porque o deporte é unha especie de simulacro da guerra e como que a través de ser bo no deporte asertas dominancia, non? Unha cousa así. Pois non, Mostras a túa superioridade física e de coordinación respecto dos demais. non sei, ao mellor non nun contexto de guerra, pero non si nun de supervivencia primario. Non sei, pero sí que é certo que eu teño recordos deses. Teño recordos de, bueno, ao mellor na época do instituto que coa idade que se ia atenuando, pero aínda seguía tendo peso, O sea, non ao nivel ao mellor da primaria, pero sí que na época da secundaria sí que seguía tendo algo Sí, pero de esa relación entre deporte e guerra non... Claro, ahora es porque pensamos no noso contexto como de educación obligatoria estatal onde os nenos como comparten espazos, non? Pero non é para nada unha cousa que os estados non se teñan decatado tradicionalmente e a relación entre deporte e guerra era un mecanismo moi utilizado polos estados precisamente para establecer como simulacros de guerra entre eles onde as apostas eran menos altas, non? Simplemente gañabas, non matabas o oponente. De feito, hai teorías de que no antiga Grecia os Xogos Olímpicos nacen como un mecanismo para que as cidades-estado gregas puidesen como competir entre elas, marcar quen era a mellor, sen necesariamente minar a través de guerras a capacidade militar real que necesitaban para enfrontarse a amenazas estranxeiras. E na época moderna, os Xogos Olímpicos tamén claramente volveron a ser como unha especie de escenario frío de guerra entre Estados Unidos e a Unión Soviética sobre todo, non? De iso hai bastante literatura, non? Sobre todo o acordo nas clases do señor Miguel Anxo Bastos, que insistía moitísimo coa capacidade de crear estado do deporte, non? E podémolo ver como eu creo que dende que cando España gañou a Eurocopa, todo isto falo de fútbol, Eurocopa, Sí, logo sí, Mundial e tal, a revolución que vivimos nos balcóns en xeral do Estado español foi bestial. A cantidad de bandeiras que empezou a ver, a cantidad de orgullo tal...
sen dúbida, eu creo que unha das ferramentas máis poderosas dos estados, o tema de crear deportes onde lucen a súa bandeira. Dende logo, sen ninguna dúbida, vaya. Bueno, no caso español, penso que é especialmente paradigmático porque é como o único nacionalismo banal que se permite moita peña. Quer dicir que hai moita xente que lle dá vergonza en xeral España e a bandeira española e os símbolos patrióticos, mentres que co fútbol permiten como, aquí sí, aquí este é un espazo seguro para poder, sabes, non sei. Aquí sí son que España. Sí que tes razón, non? Porque creo que aí o mellor xogan individuos, non? Ao final mesmo hai unha mestura extraña, non? Creo que na selección española, non? O tema de Piqué, que será tal, que ao final acaba aí o Barça, non? Que estaba medio Barça naquele momento, non sei. É complicado, É complicado o tema do deporte máis do Estado e tal e cual, sobre todo porque hai xente que, o que disties é terreno seguro, que hai xente que ama o deporte en sí, non? Non gusta e tal, e ese nacionalismo sale nese sentido, é complexo. É complexo. Eu recoñezo que non me... recoñezo. Aqueles partidos sí que os vin, dende logo e tal, non daba un pouco igual, pero recoñezo que sí que acabas entrando un pouco... Sentía este español, Charlie, si... No, iso non, pero a verdade é que non, pero sí que entendía, non? Entendes que hai un... Xa co fútbol en sí, é que o fútbol... Bueno, o fútbol é unha tolemia, ou a atracción que xera ese deporte, non? Eu recoñezo que hai algo, que hai deportes que teñen algo e o fútbol ten algo. Non creo que sexa posible explicalo, nin creo que aquí poidamos afondar moito nesa idea, pero é evidente, o fútbol eu recoñezo que unha das poucas cousas que mellor estás nun bar e hai un partido na tele, de repente veste mirando pa él. Sen moito xeito, non sei. Home, non sei, pero se botan badminton tamén acabo mirando a tele, Eu creo que iso ten que ver coa tele. Entón gusta o deporte, entón xa che gusta o deporte. Mellor gusta o deporte, non? Aí pode ser. Sí, non sei, pode ser. Sí, falábamos do poder dos estados por empregar o deporte, mas tamén o deporte moitas veces sirve como mecanismo para loitras intraestado, ou para correntes ideolóxicas que están en pugna dentro dos estados. Pensaba aquí, por exemplo, o exemplo mítico dos xogos de Berlín do 36, onde Jesse Owens, que tiña como orixe nativo americana, arrasara bestialmente, notando un pouco por terra toda a teoría da superioridade racial área, ou, por exemplo, tamén toda a loita antirracial nos Estados Unidos, que tivo como un momento moi icónico nese mítico momento os dous atletas alzando o puño en México 68. Sí. É un escenario que xera moita atención, non? Eu, por exemplo, as Olimpiadas sí me gustan moito. Recoñezo que no atletismo eu sí estou metido, sí que me mola. É dicir, son un par de semanas que eu paso pipa, non? Literalmente. O sea, non teño outra expresión mellor para definir, pero pareceme que non sei, además logranse proezas, e que eu aí sí que vexo, eu cando vin correr a Bolt, vino na tele, quero dicir, pero eu flipaba. O sea, a mí parecíame imposible o que facía esa persona, sabes? Había estudios a xente, non? Intentando averiguar como podía ser que ese tipo correse así, cos 100 metros, os 200 metros, as curvas que facía e tal. Era, non sei, hai un punto casi de superhéroe, non? Non sei se poderíamos falar incluso diso, pero eu creo que sí. Que ás veces trasplasa esa idea do superhome, non? A través do deporte e tal. Nietzsche miraría as Olimpiadas. Nietzsche, seguro. Pero por aburrimento, non por outra cousa. Sí. Pues sí, sobre esta, para dar un pouco pechiño a esta parte do podcast, non me resisto a recomendar dous libros. En particular van máis sobre fútbol, pero penso que son interesantes en xeral. Bueno, un vai sobre fútbol, que é Fútbol contra o Estado, de Gabriel Kuhn, que está editado pola recentemente creada editora coruñesa Menino Morreu. E outro é de un galego, que é de Martiño Suárez, que é Bestiario do Bestiario, que vai sobre moitas destas fazañas, que moitas veces é interesante por razóns extradeportivas, que está moi ben, a verdade que está moi guapo. Martiño Suárez, que ademais de bo escritor é un gran músico. Teño que facer aquí un énfase no que eu son mega fan de él como músico e como escritor. Non lín o libro aínda, pero sí que é un libro que eu teño moitas ganas de ler, non vou mentir. E todo isto, pois, o deporte aplicado, non? Na fantasía e na ciencia ficción, que logo iremos afondando, por definilo, non? Quero dicir, o sea, evidentemente hai moitas obras que falan de deportes ou que crean deportes, non?
mesmo hai autores que hostia, fóiseme o santo ceo con o nome que iba a dicir agora. Mítico Pistas. estadounidense Hemingway. Ostras, vaya, sí. Vale. O escritor Pues, por exemplo, rocoso por excelencia. que era, o sea, xente, mesmo creo que hai un xénero, por exemplo, no xornalismo, o xénero deportivo ou da crónica deportiva é unha cousa ultra elevada, en plan, é dos poucos sitios que ainda queda onde realmente creo que a xente lee e segue bestialmente, non? Mais aló de opinión, quero dicir, pero segue as crónicas deportivas en base a unha persoa, non? Ten como ese aire épico, non? Ainda se permite un selo persoal que non se ve noutras partes do xornal, ou polo menos eu sempre o sentín así. Non coñecedes o tipo que fai a crónica do fútbol. Sobre todo, sempre o asocio ás crónicas de Champions. Eu creo que é de Champions, que no telexornal da Galega o día seguinte, na miña casa chamámoslle o poeta. Eu creo que é o único practicante puro da épica do galego contemporáneo. Pode ser, que en xeral o deporte permítese, non? Flipante. Eu recoñezo que cando estaba no xornal, tocoume unha época a cubrir deportes, creo que foi con diferencia un dos sitios onde máis liberdade tiven, por non decir a maior liberdade posible para facer o que che daba a gana. Rollo, o sea, a nivel de poñerte tolo de metáforas, Fliparte. Sí, e gustarte, claro. Ademais, non? De buscar a metáfora, buscar todo o tempo, non? Esa idea de que ao final non importaba tanto senón o que pasara no partido, que eu sempre dixen que tampouco tiña excesivo, sobre todo cando gañabas, non importaba nada, non? O único que importaba era contar a épica desa historia, máis que a fórmula de como, non? En plan, pues, ao final meteron un gol e outro xa está, pero Imagínome a Charlie facendo a crónica do Pontevedra Racing Vilalbés, dice, oxe, só vou empregar metáforas dos toros ou algo así. Touros, non? É moi de empregar metáforas o fútbol, hai que dicilo. Sí, é épico, joder, estamos con algúns nomes, eu que sei, que eu creo que, de verdade, que creo que do xornalismo que máis autores xerou, en xeral que ainda hoxe ten autores, como, joder, o sea, acordome de Segurola no seu día, desta xente que o mellor coñecía moita xente que non seguía o xornalismo nin importaba demasiado, pero sí lía as crónicas de Segurola ou como se chama ahora no país, por exemplo, non sei, Rubén Amón, non me acordo ahora mismo. No, o galego o Javois. Javois non, o outro. É que Javois escribe de deporte ás veces tamén, o sea, fai a crónica ao Madrid ou algunha cousa así. Hai como un deportista, hai un xornalista galego que tamén ten escrito algún libro, que escribe sobre todo sobre o Barcelona. Cabeleira. Non me acordo. Cabeleira, Rafa Cabeleira. Sí, que rapaz. escribe bastante ben tamén, sí. Bueno, pois é iso, non? Esa épica e tal. E creo que ás veces esa épica pode ser mesmo trasladada aos libros ou buscar que tamén crezan as propias historias das obras de ficción, teñan tamén o seu punto épico a través do deporte, non? Como logo seguro que afondamos. Pero xa de entrada decir que non é o mellor o campo máis explotado, non? Pola ciencia ficción ou pola fantasía, e creo que sempre aporta un world building bastante potente en xeral, a idea de tal. Porque se nos paramos a pensar de das poucas cosas constantes en todas as sociedades que nos coñecemos, non? Tamén, o deporte, é rarísimo. É rarísimo atopar un sitio no mundo que non compita ou, bueno, falamos de deporte e competición, non? Pero que non teña un deporte ou que non faga algo, non? Dese estilo. Entón creo que realmente moitas veces é probablemente unha conta moi pendente por parte da fantasía de ficción non pensar máis en que deporte practican no 2155 ou no mundo de Narnia. Pode ser. Está feo, pero quizáis ten a ver con que históricamente os escritores de ciencia ficción quizáis non eran os máis deportistas no instituto tampouco. Probablemente. Non sei. Bueno, hai algún escritor de ciencia ficción que era culturista. Sí? Sí. Quen? Nomes, quero nomes. Quero datos. Joder, como se chama? Larry Niven era culturista. En serio? Sí, joder. Fora coña, ese tipo iso mola, non? Porque profesionalmente todo. Se alguén se te pon parvo nunha firma de libros, meteslle un guantazo, sabes? Non é un pequeno. Bueno, veña, imos coa seguinte sección, imos afondando no pozo. Algo seguro que nos pode empezar a dar ideas. Compañeira, tú a palabra. A ver,
Eu cando me propuxestes o tema de deportes, o primeiro no que pensei foi en Pokémon, e na época na que eu vivía pendente de Pokémon. E o xuramento que fixen de non xogar a Pokémon GO ata que non rematase a tese, de maneira que nunca cheguei a xogar a Pokémon GO. Pero nada, o do deporte sí que me recordou moito ao Pokémon, non? Porque é un xogo que está basado niso, está basado nos combates Pokémon, no enfrentamento de Pokémon e Pokémon entre adestradores, que sería a maneira dos que aspiran a vivir de ser mestres Pokémon, que teñen que ir conseguindo medallas nos diferentes gimnasios Pokémon. É así, superar a Liga Pokémon, evidentemente, que eso sería para rematar os xogos. Non sei se vos xogastes a Pokémon e sobre todo os primeiros Pokémon que viñeron, que eran os da Game Boy e que eran o azul e o vermello. Sí. Eu son máis da segunda xeración xa, por... Sí, claro, Eu que da primeira, e da primeira segunda tamén. eu son de primeira Primeira, xeración total. Recordo, primeira xeración e segunda, porque eu cheguei a ter a Crystal, a Pokémon Crystal, que a comprei porque podía ser muller. Literal, porque no resto tiñas que ser tío todo o rato. E nada, pois nada, entón, a ver, evidentemente, no mundo Pokémon os combates son un deporte e a máxima expresión pois é a Liga Pokémon. Acórdome que era horrible pasar o Dragonite Lance. E despois co world building que foron facendo, porque primeiro era Kanto, que é unha rexión xaponesa, ademais, eu cheguei a estar por ali, e despois ampliaron o Yoto, etc., supuxo tamén a ampliación xeracional da franquicia. E despois aquí teño que contar unha anécdota, porque estiven investigando e conforme se foi expandindo o mundo, ademais de Xapón entraron outras partes. Entón, hai un territorio nas novas xeracións que se chama Galar, e que é a transformación do espacio inglés. Entón, en Galar faise un paralelismo entre os combates Pokémon e o fútbol inglés, entre o combate mundial Pokémon, a Liga Pokémon e o fútbol inglés. Porque os habitantes son fanáticos dos combates e acuden a ver diferentes competicións nun estadio que é a transposición do de Wembley. Entón, pareceume así moi curioso. E despois, a ver, dentro de Pokémon, curiosamente, hai deportes. Uns deles están extraídos, máis deportes que a estes dos meros combates, non? Refírome. E uns deles están extraídos da realidade e outros son inventados, como por exemplo o Pokémon Baker, creo que se chama, que é un deporte que se xoga nun campo circular con 2 pistas coloreadas segundo cada equipo participante. E 2 equipos de 3 Pokémon compiten entre sí e deben facer caer unha peonza nunha pirámide flotante que rodea o estadio. Entón, ese sería... Vaya copia do Blade, non? Un pouco así como... Non sei, a min pareceume... E despois, a ver, os deportes que aparecen na propia serie de Pokémon pois son, por exemplo, o golf, non? Que ti o que faz é ir xogar o golf co teu Pokémon que ti escolles. E o Pokémon, pois, por exemplo, potencia con certos movementos ou con certos ataques, potencia o teu xogo, non? Pode ampliar a distancia, facer bura con etc. O béisbol, por exemplo, que hai nun capítulo dunha das últimas series que saiu de Pokémon, que se chama Sol e Lúa, pois que xogan os alumnos da escola Pokémon, teñen un partido 6 contra 6, entón son 3 alumnos ou alumnas e 3 Pokémon cada un. Entón van xogando así de 2 a 2. Partidos dobres de ping-pong, rodicio, nos que os Pokémon utilizan parte do seu corpo en lugar dunha pala, entón están o Pokémon e un humano. O relevo celeste Pokémon, no que Pokémon voadores compiten nunha carreira na que teñen que sortear entornos perigosos e unhas condicións climáticas adversas, que é como unha carreira de relevos. O Pokéatlón, que son unha serie de probas atléticas para Pokémon, como o Decatlón ou o Heptatlón, na vida real, que inclúen a carreira de relevos, a de obstáculos e o choque de bloques. E aquí o que pasa na serie, que pasaban moitas cousas tolas desde a primeira xeración, que saía vencedor o Pokémon que rematase antes. En o capítulo no que aparece isto, Snorlax gañalle a Pikachu.
Recordemos que na primeira xeración Ash gana a primeira medalla utilizando a Pikachu contra Geodude, que non ten sentido ningún. Pois estas son as cousas que pasaban en Pokémon e por eso Pokémon molaba. Despois, bueno, o salto de trineo tamén sae, que basicamente pois no trineo cambiamos os animais por Pokémon, que era un pouco tamén o que funcionaba nese mundo. E o combate de sumo entre Pokémon. Guillermo, non sei se queres dicir No, algo. simplemente estaba rindo, creo. Estaba vale. rindo da idea do salto de trineo Pokémon porque me está imaginando montados no trineo, sabes? Montados nun Pokémon. Pero, o sea, todo igual de delirante. A verdade é que todo, é todo super exactamente igual. A ver, o salto de trineo é, pois, o trineo en vez de tirado por cans, pois tirado por Ninetals, diferentes Pokémon. Pero que salta aí? O sea, que decir, eso son carreiras de trineos, pero os saltos, que decir, Pero, a ver, é o Pokémon executando movimentos así moi impresionantes para obter altas puntuacións e gañar. Eu entendo que tamén eran estéticamente impresionantes eses saltos. Claro. Este tipo de cousas, non de a ver que Pokémon é o máis guai. Despois, o maratón, que esta xa salía na primeira xeración, ian Ash, Brock e Misty, que coñecían a unha rapaza que ia participar nunha carreira con Ponita. Pero lesionábase porque aparecía o Team Rocket cunha manada de tauros e Ash era o que tiña que participar na carreira con Ponita. E ganaban porque no último momento Ponita evolucionaba en Rapidash. Entón era unha mestura entre cross, carreira de cabalos e carreira de obstáculos. E despois, pois iso, boxeo, loita libre, con estes Pokémon de loita. E bueno, sempre coa interferencia do Team Rocket. Un pouquiño así, entón Pokémon tiña un pouco de todo. Interesantiño. É fascinante que pensases en Pokémon en canto saiu o deporte. Para min é fascinante. Por que? Opino igual. Porque o sea, falaba, por exemplo, outro día falábamos un pouco fora de micro sobre a diferencia entre deporte e xogo, e Charlie dicía que para él o deporte requería esforzo físico. E claro, nos Pokémon o adestrador non fai ningún esforzo físico máis que estar detrás de decir, mataivos. A ver, esclavista, eu digo bastante vale. Claro, os Pokémon é como unha batalla, o sea, como unha batalla de galos, non? Realmente. Só que con Pokémon, non? Que e ao mesmo tempo como a cousa máis Estaba como moi ilegal, non? claro, Moi ilegal, turbio. pouco ética que se pode facer. Explotación laboral ainda por arriba. É terrible. O sea, será el mundo Pokémon é un mundo ultra extraño, horrible, sen ningún tipo de como se di, de sentido, non? De mamá, vou a ser entrenador Pokémon, non? O tipo vaise da casa, non vai ao Insti, desaparece, non traballa, non gaña, non tens ningún sentido. Pero no, en Pokémon ti gañabas diñeiro combatendo e gañando combate. Pois eso, gañabas diñeiro todas as túas batallas de cans, que se teu can mataba. Sí, Horribles de completamente. donde o que fase casi Completamente. pisar inconsciente a outro animal, non? No. Claro, porque É terrible. unha visión que ten como un pouco de ironía, sabes, que ou eu entendo que, claro, visto desde ahora pensamos que ironía, pero desta mesma idea é os picapedra, pero claro, non pensarías que nos picapedra fan deporte cos animais, non? Simplemente empregábanos como ferramentas no seu día a día. Oye, Pero bromas do que- fora... do que- Di, perdón, Sí, sí. redice. No, que claro, que o combate sí que nos parece, o sea, se o intentas pensar no mundo real é terrible, non? Pero claro, con estes deportes como tangenciais que iba sacando Alba, había algúns nos que hai como unha especie de colaboración, que eso sí que é algo que nos resulta aceptable, non? Pensamos nas carreiras de cabalos, pensamos nas carreiras de trineos, e en xeral como que nos parece aceptable empregar os animais neses casos para cousas que son ou que consideramos deportivas. Mais supoño que ten a ver con que, precisamente con esa colaboración, e con que o ser humano en todos esos casos tamén fai un esforzo físico, non simplemente emprega o animal como un intermediario quedando el quieto, non? Quizais a única excepción son as carreiras de galgos, que tamén non sei ata que punto son un pouco éticas, non sei. Que opinas? Non o sei. Eu a verdade non o sei. Non sei se sufre. Non O sea, digo moito. todo o que lin é como negativo alrededor dese mundo, ou polo menos como fui chegando, non? De que cando non valen, pois abandonan e todo iso. Pero non sei se existe como un comportamento ético de, bueno, teño un can que corre de adiós, crío ben, e logo cando o que xa corre menos, pois quedo con el igualmente. Non sei se porque o que fai realmente corre detrás dun coello de un moneco, non? Non sei se... Sí. Pero claro, entendo que todos estos puntos sempre hai un rollo escuro detrás que eu sinceramente descoñezo, non...
non tal, todo, sole arrastrar, vaya. Non sabría... Pero non sei, temos como moi interiorizado Pokémon e o subtexto é claramente de explotación animal. Sí, no, eso, evidentemente. O que pasa é que ao final facemos un pacto de ficción, non? Claramente, con Pokémon de que da igual, non? Da igual, non? Da igual. Ya non sei. Pero claro, o propio Pokémon intenta... Por recordar outro elemento de batir un récord, non? Cando Homer Simpson intenta tocar o banjo coa cobra, estar como máximo tempo posible e dir, no, pero es que en teoría el récord lo batería la cobra, señor, no usted, ¿no? Entonces, no. Pensei nisa mierda, non sei por qué, tío. Pensando no que vai encima do cabalo, ¿no? Claro. O propio Pokémon intenta como solucionar esta tensión co rollo este de ai, non, se o Pokémon é máis forte se a túa relación persoal con el, sabes? Sí. Pero que no fondo é como, non sei. Yu-Gi-Oh! E o corazón das cartas, non? Sabes? E dentro dos xogos tamén estaba os concursos de beleza, non? Tamén como minixogo e tal, que podías gañar e optar, non? Tamén estaba a crianza. Terrible de ir xuntando. Euxenesia. Sí, é terrible. Bueno, continuade, que non quero... Alba, non queres réplica para defender Pokémon? No, estou de acordo no que dicides. O sea, non sei, eu estou de acordo co que dixestes ata agora. Sí. Estou de acordo co da explotación animal e que, non sei, é bastante Coste que, evidente. por romper unha lanza a favor de Pokémon tamén, é increíble a cantidad de videoxogos, sí. de minixogos ou de intentar cultura do deporte dentro do propio mundo, inda que se xa anecdótico non expliquen moito, dixeches unha lista tremenda de deporte, o sea, se hai unha representación. Sí, en Pokémon, sí. Sí, é unha barbaridade. Eu creo que aquí o que cumple é a excusa narrativa de mostrar que claro, necesitas actividades para a xente, non? En plan, senón sempre o mesmo, vas por un camiño sen ningún xeito que vai cara a outro gimnasio, non? Entón eu creo que aquí pois encheno a base de minixogos, non? Pois hoxe van a combate de sumo, e mañá maratón, e pasado, sabes, buscan no deporte unha excusa para ter algo a que facer, unha actividade lúdica, non? Neste sentido. Como é un xogo xa baseado no deporte de SEO, pois é como un xogo de bonecas rusas, non? Entón vas sacando e é como deporte dentro de deporte. Conste que eu non sei eu non o considero deporte, quero dicir, o sea, ante todo. O sea, eu entendo que penses en deporte isto, eu non acabo de... Vexo que non sei cal o adestrador que non... Non entendo. O sea, é complicadísimo de pensar. Quero decir, que se considera deportista, as peleas de galos e as peleas de cans son deporte. Quero decir, o sea, se isto é deporte, iso ten que serlo tamén, porque non deixa de ser A ver, aquí dentro o pacto ficcional, non é Pokémon. Os que fan o deporte son os Pokémon. E despois está o adestrador Pokémon e iso. Quero dicir, o paralelismo sí que se establece co deporte. Dentro do pacto ficcional, no que ningún animal real sae ferido, funciona. Se o pasamos á realidade, temos problemas. Sí. Entendo a tua... Sí, pero tampouco me parece excesivo, non sei. O sea, o deporte que criar o Pokémon, dicirlle que facer ou... O deporte é adestralo, que vai evolucionando, que vaya subindo de nivel. Non sei se chegaches a xogar os xogos. Nos xogos tiñas que subir de nivel para que evolucionase, claro. Entón, é subir de nivel. Entón, alcanzar novas habilidades, aprendía ataques conforme subía de nivel. Eu recordo que o Pikachu o primeiro ataque que tiña era Trono. Realmente, tío, que querías era Rayo e despois non me acordo cal era... No, primeiro era Impacturano, supoño, que sería o placaje ou alguna pollada así. Non, pero sí, o sea, sí, Alba, se me entendo, pero o que quero dicir é que non lleves o paralelismo co mundo real, ainda así, quero dicir, non sei... Sí que lleves o paralelismo co mundo real e é ese. O que pasa é que intentamos non pensar moito niso, pero... O tema do... Claro, as pelexas de cans e de galos, tío. Ese é o paralelismo, quero dicir, señores preparando animais para que logo pelexen entre eles. É que ese é o único paralelismo que atopo, entón non sei ata que punto iso é deporte, o sea... Carreiras de cabalos, bueno, cousas así, non sei. Deporte con animal. Pero en carreiras de cabalos o señor vai montado no cabal, sabes? É dicir, unha colaboración entre animal e home, pero no... Bueno, claro. A ver, vos pensade que tamén certa colaboración entre animal e home hai, porque non é deixo os Pokémon aí e que se maten entre eles e a ver quen gana. O adestrador vaille dicindo que habilidades ten que usar o seu Pokémon. Cales ten que usar e cales non. O sea,
Bueno, ou a historia esta de pois quero conseguir a primeira medalla usando a Pikachu contra Geodude, que non ten sentido ningún porque non lle afectan os ataques eléctricos. Entón vou, bueno, na serie era un despropósito de vou conectar este muiño a Pikachu, vou no facer funcionar para que o seu Impact Trueno teña unha capacidade moito máis grande e consiga freír ao Geodude, que é o que acaba pasando. Claro, pero E ten que ser con Impact Trueno. Sí, sí, E que mete sí, o pero- balón. Claro, non é como vou poñer os dous ali a pelexar e que se acaben dando patadas ou que sexa. O que pasa é que creo que nin eles mesmos na ficción que les crean de Pokémon que se consideran deportistas. Quero dicir, simplemente son xente que son adestradores. Que non hai a van de... Federación de Pokémon. Claro, é que non sei, non vexo que les digan, somos deportistas, non, son adestradores Pokémon, que é como un hobby ou unha función ou un traballo, se queres. Pero Pero para min o problemático ou o que, claro, porque a cuestión é Pokémon ben ou Pokémon mal, non? O sea, falando disto. E falabas, por exemplo, antes, Alba, de que un dos valores do deporte é a cuestión da relación coa natureza e que sirve para que as persoas como que Sí, a sen- ver, aí o que está de fondo é a dominancia da natureza, de non Exacto. como vas controlando tamén o lado salvaxe da natureza, penso eu, Exacto. É como, pois vamos domar a natureza, é isto, vamos domar a natureza, vamos a usar ao noso favor e para o que nos queiramos. A ver, se o pensamos desde a mentalidade xaponesa é moi curioso, porque claro, ali hai xente que adora diversas divindades, non me acordo se era, creo que hai templos budistas e xintoístas, e Sí. se o estou dicindo mal pido desculpas, pero os xintoístas teñen divindades animais. Entón, se o pensamos desde esa perspectiva, adquire aínda outra dimensión. Claro, como un punto religioso. Sí. Na que creo que non estou preparada para afondar, pero sí que é certo que sí, a ver, hai varias dimensións, pero eu sí que vexo paralelismos con competicións deportivas, que está extrapolado e iso. Que Claro, pasa sí. que a visión extendida entre o adestrador sí, e o... está claro que hai momentos que sí, na Liga Pokémon é unha competición deportiva, no sentido estrito, pero bueno, Claro, bueno, por non... o tema estaba apuntado máis adiante. No, pero por ir fiando cara a outro tema, non? Porque o Sí. tema estaba apuntado máis adiante, pero era o tema da caza. Sabes? O tema de que hai xogos, por exemplo, videoxogos que simulan a idea da caza dos animais, que tamén en determinados contextos se considera un deporte na nosa vida Sí, real. sí, sí. E tamén, claro, por exemplo, penso no Monster Hunter, que non son un experto aquí de Monster Hunter, pero penso que intenta xustificar que a idea de que ti eres un cazador de monstruos, pero é por un tema de conservación da natureza, que vas conseguir mostras, que como hai un problema, o sea, non é simplemente que ti vas a cazar os animais como unha dominación. O sea, es que intentan xustificar de maneiras narrativas porque entendo que teñen este problema que non saben moi ben como resolver. Sí, Non sei totalmente. como vedes. Totalmente, comparto contigo iso. O que pasa é que se paras a pensarlo máis de 3 segundos, claro, é un pouco cómodo, non? Porque Claro. até me considero o máximo número de Pokémon para que a Pokédex teña máis datos, estudalos tal, pero que somos o primeiro que fai non ten sentido porque parece que levan dende a antigüedade, non? Co cal o estudio xa teria que estar feito. Bueno, está ben, puxeron esa excusa para que non te sintas moi culpable, non? Evidentemente, o Pokémon tenta ser un xogo inocente, no sentido estrito, o sea, é unha acusa moi branca en realidade, ninda que nós estemos aquí desfigurando, non? Ou poñendo diante un espello cóncavo, non? Ou convexo. Ao final é un xogo moi branco. E máis, sí. non morre xente, non hai ningún momento dramático real, non pasa nada diso. O tema aí, claro, hai moitos xogos de caza, Monster Hunter, non? De caza ficcional, falo, por exemplo, Monster Hunter World, que sí que a mí me molan moito, non? E tal, e aí falan de sí que un rollo deportivo de matar o animal, coller as pezas, non? Además tes que facelo moitísimas veces porque necesitas obter obxetos a través deses animais para logo facer a tua armadura e todo isto, non? Que é o que máis relacionado maior está... Bueno, logo hai simuladores de caza directamente, que son ultra conservadores e ultra... Digo non conservadores políticos, me refiro que son... que realistas, representar... Sí, exactamente, realistas. En fin, é un mundo. Claro, aquí entramos caza deportiva, non? É un termo interesante. Complicado precisamente polo mesmo, non? Pola relación humano-animal. Sí. Claro, ata que punto en deporte, non? Se ser moi bo facendo unha cousa sempre é deporte, sabes? Non sei. Non o teño claro. Claro, eu creo que en xeral o tema
da caza deportiva ou tel ven algo de con algo de moi de atrás, non? O mellor no seu día falar de caza deportiva si tiña moito máis xeito, quero dicir, falo de cando realmente a humanidade necesitaba brutal, o sea, pasaba moito tempo cazando, non? E había xente que se daba evidentemente ben e outra que non tan ben, e a mellor había un pouco de competición nese sentido. Eu creo que cos anos en xeral a cousa foi desaparecendo no sentido de para unha gran parte da sociedade. Quero dicir, non digo que non se siga cazando, que sí. Digo que para moita xente xa é algo máis anecdótico ou mesmo con factores, non que sei, do rural ou do que sei, a maioría da xente que naceu en cidade nunca non ten ao mellor nin siquiera referencias de caza, non? Ao seu carón. Non sei vos, Sí. pero... No, claro, sí, o sea, penso que en Galicia non é difícil coñecer a Claro, cazadores, xusto vaya. estamos nun sitio onde justamente tal, non? Pero sí que aí temos caza. Pero eu, por exemplo, teño caza porque no pueblo, joder, en Pala, sí hai, pero recoñezo que en Pontevedra, pois o mellor non hai excesiva. Non se coñece como tal. E logo creo que a caza tampouco é a caza dese estilo que podes topar nos libros de historia, o sea, de que sai todos os días ou tal. O sea, temos unha caza moito máis por un control cinexético, non? Por un lado que Esa é a cousa, non? Algúns, por exemplo, esa excusa narrativa ou esa idea narrativa está nalgúnas obras que intentan introducir mecánicas de caza, por exemplo, en videoxogos. Que hai un rollo, o sea, Monster Hunter, comentaba, eu creo que intenta algún comentario a ese respecto. Pasa que é un pouco complicado porque acaba produciéndose un pouco disociación, como esos xogos de Pokémon con mensaxe claramente ecoloxista, que como non estou entendendo moi ben como estás fiando isto. Entendo que é máis unha loita contra os propios demos da mecánica esencial que queres desenvolver que non algo que realmente chega a ningún sitio. Non sei. seguramente. A Máis ver, cosillas. para falar así da caza, non sei se xa podo meter Sí. agora a cuña, non? Debes. Pero para falar así da caza, a min gustaríame que me comentarades que vos parece o do deporte da caza animais salvaxes e monstros na fantasía épica. Porque, por exemplo, unha saga como a de Geralt de Rivia, ata que punto non está baseada neste deporte do de caza de monstros no momento en que o bruxo protagonista pois é un cazador de monstros. Non é un deporte, faino por profesión, quero dicir. Claro, non é por comer, joder. Claro, Non, pero Era el bibertismo. bueno, non, pero quero decir, o sea, sí que hai unha caza como cando matas o Sí que é certo que ibe diso. cando matas o lobo é porque atenta con Inciden en que cobran moi mal por iso e que viven moi mal por iso. Sí, non, pero eu creo que sí se pode establecer algún lazo, por exemplo, creo de defensa do pueblo, de defensa do gando, perdón, como Sí. pasa co lobo, non? Que se lle pon esta excusa de que ataca ao gando, de que se come as ovellas, non sei que, ou o raposo, que entraba no galiñeiro. Creo que ao final lle era lo que fai tamén en algúns momentos dados acabar con criaturas que tamén se comportan neste, bueno, de xeito moi semellante ou que nos venden así. Podría Pero establecer. quero dicir que é o seu oficio, non é un deporte Sí, que este eso. practicando. Quero dicir. Claro, é que dicir, eu vou todos claro. os días, son contable, o meu oficio é ser contable, sabes? Non estou practicando o deporte da contabilidade, sabes? Bueno, se consideramos caza deportiva ou deporte caza deporte, entón entraríamos Pero é que para min é moi problemático definir Claro, o deporte, claro. caza como deporte. Claro, Guillermo, ese é en outro Buffy tema. cazavampiros, aí sería deporte ou sería oficio? Bueno, un hobby que ten a ti. Eu ni sequera diría oficio, eu diría que a súa propia Pero non razón sería de ser. deporte. Eu sería que a súa propia Por razón de exemplo, ser. en Van Helsing sería deporte, sería oficio. Oficio, claramente. O tipo Oficio cobra que cobra polas... por exactamente, Claro. cobra, por lo da igrexa. Efectivamente. Ademais é que non hai deporte porque non compites contra ninguén. Quer dicir, con quen compite Van Helsing? Con ninguén. Quere matar a esta persoa? Sabes, os asasinos a soldo son deportistas. No, sabes? Total e Non absolutamente. Claro, non sei. Mira John Wick, que compiten entre eles por matar a primeiro a Keanu Reeves, tío. O sea, Claro, os cazarrecompensas estaban practicando un deporte. No, era o seu oficio, sabes? Non sei. Que, No, o que pasa é que creo que aquí estamos mesturando Estamos mesturando a liña de caza-deporte. O deporte-caza, entón o debate pues, pode estar aí, non? Entón... Non é mala idea, o sea, parece un pouco hipérbole, pero a idea de que nos pareza ridícula a idea de que un asasino a soldo non é un deportista denota que o tipo que vai cazando raposos tampouco é un deportista, non? O sea, es que está No, facendo para mí outra nunca... cousa. Estará para mí mellor ou nunca peor, pero está claro que non é un deporte.
Ben, esa conclusión gústame. Podemos proseguir. Vamos comprala. Alba levou Podemos un comprala. seu sitio claramente. O que está claro é que esta caza de bichos ou tal aparece moitas veces na fantasía, non? Sí. Deporte ou non, e mesmo ás veces sí que hai factores deportivos, non? Penso en, por exemplo, en Sanderson, acordo que no Arquivo das Tormentas sí cazan bichos, en plan, hai como un sitio, bueno, non vou tampouco desvelar moito, un sitio calquera, non? Bueno, un sitio onde hai unhas bichos enormes, en plan, e os que levan así espadas esquirladas e tal, van como que van a acabar con eles, o sea, é valioso acabar con estos bichos, serás moita economía, porque teñen como pedras preciosas e tal, e parte de todo isto hai como un show alrededor disto, sabes? O sea, como que a xente os ve cazar, a hostia, é un momento así de festa e de holgorio, case como unha xusta, non? Por así dicilo, non? Pero sen ser unha xusta. Sí, sí. Entón sí que vexo que na fantasía é algo que creo que temos visto, non? En varias ocasións, isto no sentido estrito. Falaba antes eso de ela de ir a Derribia, pero eu dende logo sí que se me veñen á mente exemplos, non? De caza fantástica. Dende logo que sí. E ademais digo, incluso a nivel lúdico ou competitivo ou tal, pero bueno, seguimos no mesmo terreo, non? Non é considerable. Non é considerable. E mencionabas as xustas, e estaba por aí apuntado tamén o dos xogos da guerra fiado polas xustas. Creo que Alba tiña aí apuntado algo. A ver, si o dos combates de cabaleiros, non? Que están presentes en moitas obras de fantasía épica, por exemplo, en Xogo de Tronos, que creo que é así o referente máis inmediato e máis... No primeiro capítulo, directo. ademais, que ainda estiven vendo outro día por curiosidade, aparece xa unha Sí, xusta. sí, pero realmente, bueno, tanto na Casa do Dragón como na saga, non? Na de Canción de Xeo e Lume, porque realmente é o que desata a trama. Hai un combate de cabaleiros, no caso da de Xeo e Lume, que bueno, que aí empeza unha historia de amor que termina como o Rosario da Aurora. Joder, buah. Non me daba conta de cal referías, mi má, Eso no combate de cabaleiros, no que... Deep lore. Claro, Deep lore. eso no... Bueno, eso de que Raegar escolleu, creo que era Raegar, que escolleu en vez de nomear a raíña da beleza a súa muller Elia Martell, escolleu a Stark, entón aí empezou todo, non? Que ademais era prometida a ver, de barato. tampouco. Sí, non fagamos máis spoilers dos necesarios. A nin spoilers, que tampouco. Na Casa do Dragón tamén hai este combate, evidentemente. Non igual con tanta repercusión como non é a base da trama, desde logo, pero sí que xa deixa ver cousas. Non é a base da trama da Danza dos Dragóns, pero bueno. E despois tamén os combates de gladiadores, non? Que están presentes, porque os combates de gladiadores na saga de Llera de Derribia tamén aparecen cando poñen a Ciri nun estadio a combater con diferentes inimigos para apostar e facer negocio económico e espectáculo. E despois, a ver, eu recordo na miña saga de fantasía épica favorita en Del Tora, que igual xa vos falei dela, hai directamente un combate de gladiadores na área que se fai entre guerreiros e faise para... págase, pero non deixa de ser competición. Véndese como competición deportiva, aínda que os que teñen que asistir normalmente fano por necesidade e son entrenados polas diversas aldeas para gañar ese diñeiro. Habería a versión na saga de Del Tora, hai a versión entre, pois eso, entre os guerreiros bos, imos decir, porque Del Tora está dividida nas terras de Del Tora e as terras da sombra. Pero tamén hai a versión escura, tamén hai unha área nas terras da sombra, que os prisioneiros que acaban nas terras da sombra van para ali a enfrentarse con criaturas monstruosas e terribles que acaban con eles para a diversión dos espectadores. E na versión que se desenvolve na saga, que a branca, por decirlo de alguma maneira, pois o que fan é asociar os diferentes contrincantes primeiro, pois, segundo a habilidade que teñen que sobresale. Por exemplo, forza, destreza, celeridade, e primeiro enfrontanse entre eles e logo o que vaya saindo derrotado, non é necesario matar a ninguén, pero o que vaya saindo derrotado, pois entre os que van quedando vanse reagrupando ata que só pode quedar un. Tamén, por certo, tamén os combates de gladiadores tamén saen en Xogo de Tronos, viven ali. Sí, bueno, tamén en The Witcher. Aí onde? Non recordo agora.
Sí, nas terras nas cidades libres, non me acordo como se chamaba ali, había combate de gladiadores. E tamén cando hai isto de xuízo por combate, pois Sí, tamén é. tamén E hai unha tamén especie de é gladiación. deportivo, bastante deportivo nese sentido. Sí. Porque... Bueno, os combates Pokémon son en parte un combate de gladiadores tamén, pero bueno. Eso, pero son animais, joder. Bueno, Aí, pero teñen sentimentos. O tema dos gladiadores, ademais, conleva tamén un elemento que a mellor non mencionamos ainda moito, que é o de público, non? Que hai unha audiencia que o vive, que xera tamén mesmo economía, mesmo ánimo, mesmo emocións, non? Isto non o comentáramos porque falamos do factor lúdico, falamos do factor a hora de practicalo, pero non vira a outra parte que realmente é verdade que o deporte normalmente ten seguidores, non? E seguidoras. Sí que pode ser tamén interesante de que os gladiadores sí que o vexo como bastante deportivo, ainda que os resultados sexa fatal, porque realmente si hai un público que o ve bestialmente, que anima e que hai unhas regras que coñece, que en base a esas pode protestar ou pode animar. É interesante. Sí, É interesante, dende logo. Tamén é moi básico, non? Sí. Perdón, o tema de gladiadores, de levar o tema fantasía, el traelo, non? Porque como ao final é casi como que nos lembra ao pasado, non? Inspiración desta de non é nada mellor que facer que matarnos entre nós aquí para divertirnos. Algo así. Claro, xogos de guerra o que falábamos. Sí, xogos de guerra, sí. Joder, de xustas de cabaleiros, acordades da peli esta de Heath Ledger Sí. que se chamaba Corazón de Cabaleiro? Destino de Ou Cabaleiro. Destino de Cabaleiro. Que a podo considerar fantasía porque era tan ahistórica que era prácticamente fantástica. Sí, totalmente. Tamén había esta onde viaxaba non é Martin Lawrence, non sei se era Martin o que saen Policías Rebeldes con Will Smith, como se chama outro? Bueno, pois este viaxaba ao pasado, en Sí, plan, pero esa era unha versión de Un Yankee na corte do rei Arturo. Era unha versión claro, da sí, peli hostia, claro. do libro de Twain, de Mark Twain. Caballero Negro, que creo que se chamaba esta. Sí. Bueno, así foi a traducción, igual en inglés non ten nada que ver, pero Tremendo. Caballero Negro é tremendo. el Caballero Negro, creo que algo así, en plan, creo que sí. A ver, non quero quedar aquí como un puto colgado. El caballero, vou buscar, así se me esquita teclear. Caballero Negro. No, sí, Alias, chamamos así, Sí, 2001, efectivamente, aquí o temos. 2001 película. Black Knight, hostia, pois sí, o título tamén. Black Knight, sí. Black Knight é increíble como título tamén. Sí, Martin O sea, Lawrence. é un lolazo xa de título. Sí. Hostia, que lotolemia. O da xusta sí que o vexo super deportivo, repito, sí, para a fantasía, e ademais creo que é unha das cousas probablemente máis tópicas, non? Que nós temos na época medieval e por ende da fantasía e tal e cual, pero sí que creo que funciona moi ben, non? En plan, é fácil mover tramas, como decía Alba e Ben, a través da... que é habitual que empecen aí cousas, non? Por celos, por amores, por cartos, por... É fácil mover a trama alrededor deste leitmotiv, que ademais é un deporte, quero dicir, pois sí, o deporte pode ser un bo tratamento para mover tramas na fantasía, dende logo. É que é curioso porque é como unha especie de guerra teatralizada, non? É como... E en ese sentido, claro, é perfecto para que todo sexa moi dramático e moi importante, pero sen ser exactamente a guerra, non? Sen que teña que acontecer nun entorno estratégico e táctico. Simplemente é como a idea romantizada do que pode ser un combate, non? E entón perfecto para e de chegar a máis, non? Porque era a porta de entrada para algúns xente que non é cabaleiro ou xente que non era noble de chegar a novos niveis, non? De fama e de posición na corte, non? A través destas xustas e tal. Así funciona polo menos en Xogo de Tronos, non? Realmente eu pregunto, sen broma, había tantas na Idade Media, quero dicir, o sea, isto era en España ou en Francia ou tal, isto era algo moi habitual, o tema as xustas históricas en sí mesmo, quero dicir. O que nos vemos representado na fantasía ou nas historias que nos contan das películas, isto era así. En plan, era tipo Xogo de Tronos ou era algo menos elaborado, menos festivo, menos... Non teño ni idea. Home, eu creo que a nivel de ser real, sí que era real. E era un pouco que comentas ti, era como unha especie de entorno onde se podían foguear rapaces novos, unha especie de adestramento público das artes da guerra. E estaba relacionado pues, coas loitas entre casas e tal. Home, nun entorno medieval, feudal, ten sentido, non? Ten todo o sentido do mundo. Quizás eso, sempre ves unha versión como máis romantizada do asunto, pero incluso en obras medievais está romantizado. Hai un libro que se traduciu na colección Vétera de Rinoceronte sobre o nobre Ponto, que supostamente como un nobre galego,
que era moi famoso en Francia porque xustaba moi ben. Iba de xusta en xusta e triunfaba ali onde iba. E ibas un pouco sobre Que iso. guai. E o libro é medieval, vaya, que non é un libro moderno. Tamén pensei agora, falando de xustas e tal, pensei na del último duelo de Ridley Scott, ¿no? Que narra Vaya. a historia de Marguerite de Carouche, se a memoria non me falla, así de Chaval. que se a memoria non me Sí. falla, que era, unha muller que dicía ser violada, non, por un escudeiro, que eran amigos, está un pouco esa será da película e tal, ou a película é extraña porque como que conta os tres puntos de vista e non queda moi claro cal é o real ou cal non. Pero Sí, é unha versión de... Está moi guapo, é unha versión de Rashomon. Non sei se coñeces Rashomon, a peli de Kurosawa. non me Que a súa vez é unha reinterpretación de un drama de Shakespeare, que non me acordo agora, que vai de iso. O sea, a idea é, como Rashomon un pouco o tópico de contar unha mesma historia 3 veces para cal delas será a versión verdadeira. E o último duelo colle ese tropo, vai. Sí, Está bastante ¿no? ben a peli, a min gustoume. Sí, é interesante, dende logo. O que quero dicir é que autorizan un duelo a muerte entre ambos os dous cabaleiros. En plan, Sí, o sí. cabaleiro e tal, e aí decídese todo, que o mellor dixo un pouco de foro deportivo, pero sí que ten o seu aquel de medir habilidades, o que nos xogamos é a vida, non neste caso, para... Claro, que niso tes aí apuntado, se o Battle Royale é un deporte, non Claro. sei, Claro, Quero dicir. sí, comentala, non? Porque o Battle Royale... Home, se a caza non se considera como deporte, Claro. Claro, o non, Battle isto un Royale pouco rizar o... sería deporte, aí o deixo. Sí, non, é rizar Claro, o rizo, non? Os xogos da fame que non dixes un Battle Royale, non? E todo isto. Claro. E logo derivou, como digo de coña, pero en plan parte, derivou nos deportes electrónicos como é o Battle Royale, que se creou un propio xénero a través desta... Joder, xa, pero, joder. Quer dicir, para min aí, mira, eu aquí dibuixo unha liña, para min os xogos da fame si é deporte, é un deporte horripilante, mentres que Battle Royale é o equivalente de facer pelexas de galos con persoas. Quer dicir, é soltalas nun entorno na que non son conscientes e obligalas a matarse, pero non... É que Sería fas como cos xogos da fame. un Pokémon de persoas. Pero, perdón, cal é a diferencia cos xogos da fame? Porque iso non, tamén son xente arrastrada, obrigada a loitar non a contorno. Pero que o non... Iso ia O xo- preguntar eu. Claro, pero porque os xogos da fame, cando comeza, o sea, quer dicir, hai unha preparación, o sea, están obrigados no mesmo sentido que a xente pobre podía acabar obrigada a ser gladiador. Non sei se me explico. Quer dicir, cando no segundo cero dos xogos da fame todos coñecen as reglas, todos saben o que hai, sabes? E van ali pseudo voluntariamente, pero pseudo, polo menos. Pero en Battle Royale literalmente era peña secuestrada que estaban ali soltos de repente, non? Sí, A ver, bueno, eu eles non coñecían, recordo eles sabían que que- podía pasar. Eles sabían que podía vayan pasar, que no Xapón existía esa política nese momento dado que se nos informa ao principio da película. No Xapón, bla, bla, bla. Non me acordo. Sí, non me acordo. a película empeza... Bueno, a película ou o libro, porque isto non me acordo ahora o nome do autor do libro. Xa. Pero bueno, na película ao principio establecen como que no Xapón hai un índice de paro. Atentos ao dato, porque isto sí que habría que buscalo. Se alguén está falando como 18% de paro, ou, sabes, que aquí... Inaceptable. Sí, sabes, inaceptable, sabes, rollo de a guerra civil, casi nas puertas, non sei que. Os tipos ali, cunha data de Andalucía mierda. Battle Royale. Sí, xuro, che, vou non buscar porque me falla este de gracia. Entón que derivan este programa de como os estudiantes están tolos, a xente portase fatal e tal, pois que existe, a xente consciente de que existe o Battle Royale e a túa clase, se non te portas ben, podes acabar ali, non? Eu creo que son Non me matices, acordaba, claro. son pequenos matices, eu creo que son os da fame ao final. Claro. Son matices. É que me están aí, estaba imaginando máis como un rollo xogo do calamar, sabes? De peña secuestrada que de repente é obrigada a xogar o asunto, Sí, sabes? que ao final o que sí está claro son castigos en ambos os dous casos, non? Tanto Battle Sí. Royale é un castigo ou un punishment, e os xogos da fame tamén porque eles mesmos dicían, non? Un pouco de vamos a enseñar quen gana, non? Ou quen manda aquí. É unha son terrible, recoñezo que unha das ideas máis, é original, pero é terrible, non? Evidentemente nos Bueno, que afastamos agora- do deporte, só nos queda a competición de sair vivo, que non tal, pero Agora sí que nos é- xogos da fame hai é- inclusive a audiencia. Dime. Material de videoxogos, digo. Sí, claro, é que- Call of Duty e todo isto, sí. Sí, é que, eu creo que hubo un cambio de termo nos últimos anos de que apareceu Fortnite e empezou a chamar Battle Royale a ese tipo de xogos. Pero bueno, xogos onde ti o último que se vive gaña, leva vendo Máis ou menos moitos sempre, anos. sí. Deathmaking, non? Se chamaba, o Deathmatching ou tal, leva vendo moitísimo tempo, tampouco é
unha cousa super elevada, pero bueno, púxose de moda o termo Battle Royale. A mí parece un termo divertido. Entón, pois gañou en audiencia, pero bueno, o de acabar, o último que quede en pé gaña é moi típico. E nós mesmos xogamos no futbolín este tipo de cuestións. Cando queda unha bola, dis, bueno, el que meta gana, non? Creo que... a metáfora aquí, Charlie. Non, pero quero Non dicir sei. que esa idea de que o último en pé gaña algo, bueno, Sí. sempre foi así un pouco tal, pero bueno, nos Battle Royale, claro, non nos matamos. É moi divertido. Non sei se alguén viu a película. Bueno, a película está bastante decente. A película está primeira. guapa, sí. A primeira. A original a segunda, está bastante guapa, sí. A segunda é unha tolemia moi extraña. Non a vin. E os Xogas da Fame eu recoñezo que nunca me gustaron moito, nin os libros, nin as pelis. A verdade. Creo que casi nunca falamos deles aquí, verdade? Non, é que eu creo que, de verdade, eu non os teño moi... Creo que falamos máis de Crepúsculo que dos Xogas da Fame. E digo, establezco relación porque creo que son como dúas sagas que triunfaron moito en diferentes xeracións de adolescentes, non? Ou de literatura juvenil, se isto existe, vaya, se podemos establecer a etiqueta esta, se aceptamos, pero sí que tiveron como dúas épocas, non? Casi un pouco unha despois da outra. É interesante que comentas do tema así, deportes tipo Battle Royale, Xogos da Fame e tal, porque, joder, aquí na literatura de ciencia ficción tamén, non sei se liches o xogo de Ender, pero no xogo de Ender hai unha escola de batalla onde realmente as partidas pois son unha especie de Battle Royale, non? De que ten que loitar entre eles co tema de adestrarse, non? Para logo o que pasa despois, non? Como preparación. Sí. E logo, aparte de aí, tamén está o xogo este que, bueno, non é un xogo de videoxogo, pero non xogo do xigante das bebidas que ten tamén que ver co tema de habilidade física, non? Sí, en xeral a novela de Scott Card penso que é super interesante porque o tema é precisamente desto que estábamos agora falando, non? A diferencia entre xogo e deporte, entre violencia simulada e violencia real, ata que punto ti non eres consciente de que te estás adestrando para a guerra verdadeiramente mentras adestras nun entorno pseudo seguro. É boísima, o xogo de Ender, o primeiro libro, é boísimo. O sea, hai que dicirlo tamén en alto, Orson Scott Card é un desastre de persoa, un dos tipos máis terribles que hai agora mesmo, creo que camiñando sobre o planeta. Pero a primeira obra esta na ciencia ficción a mí pareceme do top, do que máis me gustou. Sí, a ver, visto sabendo un pouco a ideoloxía reaccionaria de Scott Card, claro, pensas que o primeiro libro de Xogo de Ender que lanzar a mensaxe contraria, pero como está baseado na dúbida en non saber se isto é real ou falso, e podes interpretarlo como os xogos de guerra son horribles porque en realidade xa estás guerreando, mentras que probablemente Scott Card quería decir, joder, deberíamos xogar todos o paintball por si acaso hai a terceira guerra mundial. Sí, exactamente, non? Que logo esa segunda lectura, non? De cando conste que entre mí non hai, bueno, haberá anos xa de que Orson Scott Card era tan puto tolo, porque este dos tolos, eu sempre digo a xente, no, pero este é tolo. Un colgado que este poñía pastas para os contra os colectivos. Non estou de acordo co emprego de tolo neste contexto, o señor é un nazi, sen máis. Nazi. Claro, chamamos yo nazi, si queres utilizamos outro nazi. Este sí que de verdad aplicadísimo, claro, o sea, é un demente. Entón, bueno, non vale demente, te chamamos nazi, de acordo, ideoloxía, pero claro, porque o señor estará nos seus cabales, pero pues, sí, perigo, racista e de todo, de todo, pero este libro o César, nese sentido que do César, o que pasa é que, claro, se analizas nese punto, diso, mellor é que o tipo sí que estaba pensando en... Claro, pero o libro é perfectamente utilizable no sentido contrario. Sí, no outro lado. E a resolución do libro, o que pasa con Ender, a mí pareceme super boa, original, o sea, boísima. Sí, a ver, eu lín o primeiro, as continuacións non as lín, non sei se vos liche desas continuacións, porque creo que hai toda unha saga de... Hai unha saga, eu lín un par máis. Eu lín un par máis. Sí, eu lín só o primeiro, pero os outros non o lín, pero non sei como son. Non sigas, de verdad que non. Non, eu creo que non paga a pena, pero creo que o primeiro sí... Bueno, o primeiro é moi bo, sí. Por certo, unha cousa, xa que falábamos de combates e tal, como curiosidade, xa que falábamos do Orson Scott Card, non sei se sabíades que Orson Scott Card foi quen escribiu os diálogos para os combates de espada do Monkey Island. En serio? Sí, simplemente quería indicalo. Que depresión. Non quería saber isto, Darío. Non quería saber isto. Hai máis pelis, non? O sea, para establecer outros exemplos, non? Que sei que falábamos de xogos ou de tal, ou de combates, non? Está o deporte este de motorball de Alita, non, Darío? Que... Sí. É como o béisbol e Fórmula 1, non? Ou, bueno, como di tamén Mauricio que
Bueno, Riccio creo que discrepa nesta No, non nesta discrepo. definición. Claro, é Ou que a quere Fórmula... matizala. Claro, a Fórmula 1 consiste en ir de primeiro, non? Para min é máis parecido ao deporte este que hai en Norteamérica, que é o Demolition Derby, que é basicamente coches reventándose entre eles. Recoñezo É un que pouco Estados Que Unidos, bailan e aos saludan estadounidenses, como idiotas. se lles dá moi ben inventar deportes así destos como o NASCAR e cousas así, recoñezo que Sí. que teñen un talento Bueno, o para NASCAR, crear... o NASCAR xa existía en Europa, joder, o que pasa é que eles ¿Sí? cambiaron, non me listo. Sí, O mellor, Ah. as 24 horas de Le Mans e tal, era tipo Bueno, sí, NASCAR, sí. non? Ao fin e Outro ao día cabo. fíxome gracia porque saliu unha noticia, isto é verdade, dun tipo que gañou, bueno, non gañou, quedou segundo na NASCAR, pero adiantou como a 5 coches ou 4 no final, facendo como nos videoxogos, de ir reventando todo contra a parede para non perder velocidade, en plan de darlle acelerón a muerte e dicir, a tomar por el culo. E facer un recto literalmente que aparece e reconduza, e adiantou a como 4 coches e quedou segundo. En plan, non Guai, podedes que- creer. Nese rollo de coches kamikaze, recordades unha peli dos 2000 que era como unha especie de carreira que todos eran como exconvictos. Bueno, non, eran convictos que lles deixaban correr nunha carreira e o que... Jason Statham. Joder, como se chamaba a peli esa, tío? Eu non sei se a que diste, non pode ser Death Race, Sí, sí que Death é, Race sí. 2000. Pode ser Pues, esa. é que non me acordo do título. Bueno, no, eu creo que hai Death Race, que creo que era un remake xa en sí de algo do pasado, que non me acordo moi ben e tal, pero bueno, que sí, é Death Race. A primeira así nova, dende logo, é Death Race, logo creo que hai continuación, pero esa está interpretada además por Jason Statham ou Statham, non sei como se pronuncia, que é o mítico de Transpoiting, o actor Sí, este que sí. pega hostias como pans. E estaba aí, sí, además, non era necesidade, é que estaban na prisión. Charlie, é Transporter, non Transporter. Dicen Transpoiting, vale, estaba xusto pensando en non dicir a de Boyle, a de Danny Boyle. Transporter, Sí, sí. Transporter. Transporter. Non é que Eran foran convictos, sí. Claro, eran convictos, entón escollían aí correr porque entón podían baixarlle esa pena. Bueno, estas cousas que me encantan da... Sí, tío, era un Battle Royale con coches, básicamente. Increíble. Sí. Increíble. Sí. Hostia, acabo de pensar tamén ser convicto e intentar baixar a pena xogando, e pensei agora que non estaba por aquí en Piratas do Caribe, no barco de Davy Jones podías xogar cos anos que ti tiñas de servizo, xogando os dados. É verdade. Os dados. Ai, é guarda, certo. É As verdade, é apostas verdade. de xogos de cartas, sí. Que saen moitas veces nese tipo de fantasía, sí. Sí. Tiñalo por aí apuntado, Alba, sí. Sí, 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 hostia. sí, pero non me acordou o de Davy Jones, pero é certo. Está guapa esa premisa, sí. Os de servizo en vez de cos cartos, sí. E xa que falamos de Death Race e tal, bueno, tamén un pouco con Motorball, que eu creo que o Motorball que diste, que eu creo que está influído pola película Rollerball. Sí, totalmente. Se os lemes, pues, eu Sí, creo que ali te inspirou por aí. E logo, así como comentario troll, non sei se isto consideras deporte, pero no xogo Monkey Island 2 hai un show que é unha carreira de escupitagos de gapos, non? Onde a xente ten que botar aí cuspir e tal, e que el lance máis lonxe gaña. Entón, Parece non sei se maravilloso. consideras como deporte, pero é maravilloso, de verdade. Sí, por suposto. O sea, non teño ninguna dúbida que isto podría ser un deporte. Ou mexar máis lonxe que a ninguén. Tamén. Non teño problema, non teño problema. O de Rollerball é unha peli mitiquísima. Quero dicir, casi de culto o tema de Rollerball e tal, porque mira, eu creo que debe ser unha peli relacional ou algo, porque vexo como moita xente falar desta peli, sobre todo hai anos, que poñían na tele, a xente lle molaba unha chea. A mí nunca me fixo especialmente graza, pero non sei se que no seu día... Joder, é non sei, moi non mala, tío. Sí, é que non sei Moi porque... Pero non sei se vos dá, para ponernos na meu... Sí. No meu círculo de internet... Ten unha estética como moi memorable, eso sí que é certo. Iso sí que é certo. Esa cousa. Pode ser que sexa iso, non? O tema de no seu momento de medio, non sei, que fora curiosa ou é verdade que se buscas pelis de deportes é unha das primeiras que aparece, en plan en xeral de que quedasen aí e que sexan mitiquísimas ou coñecidísimas, non? Porque logo tes Evasión e Vitoria, cousas así que mellor son máis clásicas ou tiran por outros lados, e non é, quero dicir, o deporte ali é unha excusa en Evasión e Vitoria, evidentemente, pero este sí que é puro deporte, non? O Rollerball, non sei. O deporte un xénero que resín no cine e tal é explotado dun xeito moitas veces, non? Así tal, pero sobre todo para contar. A min gustame, por exemplo, faime o certa graza de Un domingo cualquiera, non? Por exemplo, onde Al Pacino é adestrador dun equipo de fútbol americano. O mítico discurso de Pacino nesa peli. Pacino, non? E tal, todas estas cousas así que... Guapísimo. Sí, hai pelis, hai tal. E ahora, bueno, podríamos borrar todo o programa
E ahora A empeza, de excusa, verdade. a razón do programa de hoxe. A razón do programa de hoxe era chegar ata este punto e poder abrir o puto melón, non? Oliver y Benji, supercampeones, Capitán Tsubasa, manga de 1981 creado por Yoichi Takahashi, coñecido bestialmente en España, por suposto, por Oliver e Benji, emitido regularmente no Megatriz polas mañás, que nos converteu en... que conseguiu que centos de rapaces ao longo do Estado español intentasen emular a catapulta infernal dos hermanos Terry, dos gemelgos Terry, un éxito nulo, non? Neste sentido, pero poñer Polo que poses, sexa, intentar... non saía, tío. Non saía, non? E poñer poses cando tirabas a portería, levantar a perna moito, como se for... En fin, fantasía ou non? Porque isto é o que queríamos debatir aquí. É Oliver e Benji fantasía, sí ou non? Bueno, Guillermo, necesito que... unha cousa, Chari, eu antes de agardar, en vez de tentar emular a catapulta destos xemelos, bueno, aparte que eu teño un irmán mellizo, podería ser o máis posible. Non pode ser. Eu imitaba a Julian Ross cos ataques ao corazón ao correr, sabes? Desenvolví unha cardiopatía só por intentar parecerme aos de Oliver. Claro, en plan, dame ataques aí ao corazón de correr tal. Claro, a cuestión é esta, simple, non? Ese Oliver e Benji, o único que fan son hipérboles da realidade, ou se realmente estes rapaces ou teñen superpoderes da hostia, ou o mellor é que o mundo no que están eles, que isto tamén me gusta moito esta teoría, é que ten outras leis físicas. En plan, o mellor eles fan iso, non? É que é normal para eles tal, non? Non sei, para min é unha puta fantasía, quero dicir, pero con todo, O sea, non podo considerar esta serie nunca realista, nin o manga, nin nada, porque fan cousas imposibles. E elas ven, o sea, esa xente está vendoas como se fosen algo moi normal, non? De que un rapaz de 12 anos salte 20 metros e logo lance balóns que atravesan redes, paredes, ondas no mar... joder, eu sinto moito, pero o porteiro, oi, por Dios, que acabo de acordarme de Benji apoiado nun largueiro e saltando para outro lado, é que esta serie. Tipo que tiraban pola escuadra esquerda e en vez de saltar cara a esquerda, saltaba a dereita, apoiábase no poste para Basta, por favor. Basta. Bueno, catapulta infernal, bueno, estas cousas, non sei, eu para min é fantasía, de verdade, aplicada dun xeito mesmo interesante e magistral para que isto sexa máis interesante. Claro. Non? Creo que aquí o contrapunto tiña o Alba. Alba creo que era que opinaba que non era fantasía. A ver, a mí é Oliver e Benji que me pone moi mal humor, porque é unha tremenda machistada. O sea, pero é unha tremenda machistada a niveis... O sea, eu nunca vin máis dun capítulo de Oliver e Benji. Recordo con moita angustia este capítulo no que a un se está a punto de partir o corazón, pero ten que xogar o partido de fútbol e ademais os outros non lle poden deixar ganar porque senón se quedaría feo, porque se están aproveitando da súa debilidade. O sea, eu recordo esa e dalle unha hostia rapaza ese mesmo tipo, No, pero espera, despois recordo moza, unha escena maravillosa que son as rapazas dicindolles: vos tedes que xogar os partidos e nós estamos aquí para limparvos a roupa. E esa é toda a miña relación con Oliver e Benji. ¿Me estás diciendo que la nieve es machista? No sei, non... No, evidentemente sí, o sea, con ese elefante sobre... A ver, Dragon Ball tamén é machista, pero non sei, polo menos aparecía C18, C16, o sea, había outras cousas ademais de limpar, é que este nivel extremo. No, Julian Ross hai un momento que lle mete un guantazo, a rapaza esta, en plan, que sí, que se intentaba axudar ele, en plan, dale, plas, mete un guantazo de ti, pero para, hombre. É gravísimo. Ademais, había un rollo rarísimo entre Roberto Sediño e a nai de Benji. Non digo bueno, nada, eso pero... eso me lo tía, vi outra cousa. O pai ausente, non? Roberto Sediño, Que increíble. O puto borracho, non? Hai de mierda xogando para chilenas, tío. A verdade é que nunca o pensara, joder, pero ahora intentando contraargumentar de se Oliver e Benji é fantasía ou non. Claro, eu sempre pensei que sabes que era como noutro universo no que podían facer esas cousas, pero claro, igual solo é un mecanismo narrativo de cando ti te flipabas moito xogando o fútbol, sabes, como esa representación gráfica dese fliparse típico de cativos. Non, pero hai consecuencias reais que era que atravesaban as paredes os balóns, o sea, iso non pode, quedaba pegada tal disto. É unha serie evidentemente lentísima, é un shonen, non? Eu creo
É un shonen, entendo que sí, non? Entendo na Sí, categoría é un shonen, shonen. non? É unha Sí, sí. serie de acción. Básicamente vais enfrentando contra novos equipos cada vez máis equipos, poderosos. non? E teñen que evolucionar eles mesmo buscando, hai unha transformación case deles. Claramente shonen, sí. Non sei, o debate era ese, non? Para min si recoñezo que non aguantaría nin 5 minutos a día de hoxe esta revisión. No, A digo por aburrimento mesmo, por o mensaxe que transmiten, por todo, non? Pero era... No seu día creo que apapamos con todo, non? Na galega non a botaban, non? Era só en Megatriz, non? No. Sí, no, nunca. Pero bueno, marcou e creo que sí que nos quedou. A canción era boa, a van con el balón en los pies. Pero, en fin, Marlenders, Sí. non? O tío máis edgy do mundo nese momento dado. Bueno, igual era máis edgy o porteiro que levaba el, que tiba o de gorra así, que un medio ollo tapado, non? Era o seu primo que era ainda máis chungo que el, sabes? Sí. En fin, Mira, pues estou de acordo en que non aguanta nada ben e se queredes ver algo parecido, pero que é moito máis divertido de ver, hai unha peli de Hong Kong, míticas pelis de Hong Kong como Sí. meca do cine de artes marciais que se chama Shaolin Soccer, que é a repanoche. Esa sí que é puramente fantasía, porque basicamente son monxes budistas que polo que sexa teñen que xogar o fútbol e teñen superpoderes, sabes? E además como que collen motes, en plan un chamase perna de ouro e outro perna de aceiro e teñen superpoderes, basicamente. Quero dicir, son monxes Joder, budistas que quero ver xogan. esa película, güey. Buah, increíble. Increíble, Shaolin Soccer, se podedes vela, por favor, morres de risa. É boísima, boísima. Coño, anotado aquí. Bueno, había outro... perdón, tamén algunha peli realista de fútbol, non? Que comentabas ti. Bueno, sí. Por se queredes ver fútbol realista e non e non fantástico. Eu pensaba aquí, por exemplo, ocurríanseme a pelista de comedia de Fernando Tejero, que é el penalti máis largo del mundo, que é unha peli que está bastante ben, eu penso que ten o fútbol un pouco como excusa, e tamén aparece o fútbol como excusa nunha peli que é moi bonita, que o fútbol sí que é totalmente tangencial, que se chama Mustang, que é unha peli turca que fala sobre un grupo de rapazas, irmás, que viven na mesma casa, pois é como a súa primeira xuventude e fala un pouco da loita contra a estrutura patriarcal na que viven e tal, e a excusa é que queren marchar da casa para ir ver un partido a Estambul creo que do Besiktas, querían ir a ver un partido do Besiktas, e era como esa excusa para liberarse, para poder sair da casa. É unha peli bastante bonita, recomendo Mustang se vos queredes. Creo que gañou estaba nominada ao Oscar de película estranxeira hai uns anos, está bastante ben. Eu recomendo de fútbol real ou semi-realista, non neste sentido, porque é unha bastada de película. É a película chamada Men Machine, non? Mean Machine, dirixida por Barry Skolnick, onde o protagonista é Vinnie Jones, non? Que mellor non sei se vos soa, pero sí, foi un mítico xogador, logo actor, mítico xogador. Creo que pues, non sei. O do Leeds, estuve no Leeds tamén. Bueno, é un mítico inglés con cara de mala hostia e foi un dos xogadores máis duros, non? Ou hai vídeos en YouTube onde vedes as entradas deste home, joder. Creo que tiña o récord de expulsión por vermella nada máis comezar o partido, etc. Bueno, o tipo logo meteuse a autor, pudistes verlo en películas como eu creo que salía en Cerdos e Diamantes, estou non dubidando, pero si salía na anterior de como se chamaba? Lock and Stock. Sí, exacto, con Rich salía con Lock and Stock and Barrels, non? Era algo así a película, pode ser. Sí. Pois bueno, sale nesta película o protagonista e a película ao final o que conta é un duelo entre os presos e os guardiáns, non? Da prisión. Está Jason Statham tamén, están como míticos actores ingleses aí tal, é de humor, quero decir, a mí parece bastante divertida, pero é destas así duras, non? Ves cada xogada, que cada hostia, que, bueno, volando bon. Entón, pois, divertida, non sei. Por recomendar algún de fútbol teña así algún deporte certo protagonismo nese sentido. E logo, por suposto, pois chegamos a outro dos elefantes na habitación, non? Ese deporte que claro, deporte de ficción, de fantasía, original desa obra de ficción, que empeza por Q e acaba por Quidditch, non? Como pode ser o noso querido mundo de Harry Potter. Facemos unha excepción hoxe, prometimos non falar máis de Harry Potter. Recoñezo que isto non é broma, logo xa che deixo falar a ti, pero probablemente o deporte fantástico máis coñecido do mundo a día de hoxe, sen ninguna dúbida, non? Sí. Xa só por iso, pois evidentemente temos que dedicarlle uns minutos, non? Fala.
Claro, o sea, parecía inevitable hoxe falar un pouco do Quidditch, pensando un pouco en por que falar do Quidditch ou como que ángulo buscarlle ao tema do Quidditch interesante. Para min é interesante pensar en que función ten o Quidditch no mundo de Harry Potter ou por que a J.K. Rowling, que moitas veces criticamos que non desenvolve moito o lore ou fai de maneira un pouco inconsistente, decide meterlle moito esforzo a meter un deporte, intentar explicar as súas normas e darlle como un peso narrativo en moitos dos libros, en bastantes dos libros. E é verdade que o Quidditch, se o pensas como deporte, como xogo e as súas reglas, como que non ten nin pés nin cabeza, non? E se o intentas xogar na vida real, aparte de que non podes voar con escoba, pero se intentas aplicar as reglas de puntuación e tal, dá lugar a que non ten sentido. E é unha excusa normalmente narratolóxica para que Harry Potter poida sentirse especial un pouco por razóns propias, por ser moi bo no Quidditch, aínda que, bueno, tiña a escoba de ser pijo, o sea, a escoba máis cara e tal, pero bueno. A Nimbus 2000 e logo a saeta de lume. Cuidado, Claro, que basicamente era como, sabes, ter as zapatillas de Jordan para xogar a... Sí, estás chetado. Claro. De novo, pues, o Quidditch tamén funcionaba un pouco como o que falábamos antes, non como unha especie de xusta entre cabaleiros, un escenario de pelexa simulada ou pelexa de simulacro, na que se aparecía a maxia de maneira tangencial, pero o sistema de maxia proposto pola Rowling, que comentamos algunha veces que non é moi coidado, pois non sufría moito, pois porque en realidad non se facía moita maxia, non? E case sempre que aparece o Quidditch, pois sirve fundamentalmente para facer avanzar a trama cun perigo que non é o definitivo, non? Penso nesta mítica na que estaba murmurando Snape e parecía que estaba intentando maldecir a un dos que estaban voando coa escoba. E tamén sobre o tema do Quidditch, parecíame interesante pensalo como modelo de deporte escolar, non? Algo que xa falamos bastante ao principio do programa, pero penso que é interesante en particular co do Quidditch, porque para min a maneira en que aparece representado o Quidditch, a pesar de que unha escola inglesa e típicamente británica, ten lóxicas moito máis de instituto norteamericano asociado ao fútbol americano, onde o buscador basicamente funciona como unha especie de quarterback así un pouco del palo, non? E é certo que despois, segundo avanza a saga de Harry Potter, intenta dárselle unha pátina de deporte internacional, con estes xigantescos estadios de Quidditch, onde quizáis o modelo é máis parecido que pode ser un mundial de fútbol, no que nos imaginamos co fútbol. E isto penso que é interesante porque case sempre, quer dicir, que penso que J.K. Rowling tira deste modelo de deporte de instituto porque non temos case referentes de ideas de deporte en institutos europeos, ou a idea de deporte entre persoas novas en institutos europeos e os norteamericanos como que coparon todo este imaginario do deporte entre xente nova. Non sei como vedes iso. Sí, non, pode ser. O sea, coincido contigo, pero coincido contigo en toda a visión tamén do Quidditch Sí, eu creo que como di el, sí. É un pouco como dis ti, como di Recio, como dis ti, Charlie, o rollo este de así o tempo dos os deportistas os gilis, non? Como Homer, como di Homer, non? Gili. Pois, no. entón como que os que practican o quiz son como os tíos guais e logo o resto son un pouco os que animan, non? Entón, non sei. Sí, a mí personalmente Conste que é moi original o Quidditch, Eu aí sí que defendo nese sentido aquí a nosa querida JK, porque me pareceu que meteu algo que non é tan habitual nas obras de fantasía, que é crear un deporte en sí, que o deporte pode non ter sentido en exceso se paras a pensar un segundo, non? Son as normas, é un estúpido. Pero creou uno, da nada, creou unha cousa que se volveu así mítica e que ten, bueno, na que se apoia narrativamente, non? Creo que o pai tamén era buscador, non? Se non me falla, de Harry, ¿sí? Había unha relación. Sí que era. Entón, bueno, eu creo que é por darlle un fondo. E pareceme de verdade original. Probablemente a idea máis original, unha das ideas máis originais que tivo Rowling, o tema do Quidditch. Está iso, curiosamente, os dous libros que se crean de Harry Potter e que co tempo me pareceron máis interesantes fora da obra original son o tema do Quidditch, o libro do Quidditch que era verde, non me acordo o nome, e o tema do bestiario do que temos falado aquí moito. Bueno, moito ou algunha vez nomeamos, non? E curiosamente son os dous factores que máis me chamou da obra de JK. Entón supoño que algo haberá aí de... Non sei. Eu tiña o videoxogo da GameCube do Quidditch, destapo. Había un videoxogo de Quidditch,
Harry Potter Quidditch Copa do Mundo. E podía xogar con selección. Aparte de que podía xogar ao principio coas casas de Hogwarts, despois podía xogar con seleccións do mundo. Podía xogar con Xapón o Quidditch. É unha cosa bizarrísima. Ian vestidos de samurai os xaponeses. Sí, básicamente. Sí. O xeres cunha nariz un pouco aguileña, non me Xogabas con Israel, A sabes? sección de Israel casualmente cunha nariz aguileña. Buah, pero claro, o sea, intentalo transportar ao mundo dos videoxogos é que non tiña ni pés ni cabeza o xogo, tío. Claro, o sea, intentas aplicarlo, sabes? É que o xogo en si do Quidditch, inda que están ben explicadas as normas, inda que temos información sobre o xogo, se de verdad quixera xogar a isto en real, non? En tipo, te podemos voar. É que sería imposible, que dis, como, pero que forza hai que ter? Que desastre hai de rápido van? Como A miña encontras pregunta é, fai falla un campo se voan? Aí o deixo. Bueno, eles facían aí, era máis por un escenario, non? De darlle o mellor o... Nalgún sitio terán que xogar, digo. Claro, o sea, el Bueno, delimitar sí, de pero, algún sentido o joder, terreo, o que bla, sei. bla, bla, pero... Pero entón non hai faras de xogo, nin hai o que sei. E que usa Buah, que eso non é unha cousa moi guai do xogo de Ender que falábamos antes, que parte de ser boa o xogo era que acontecía como nun escenario sen gravidade onde todo arriba e abaixo deixaban de ter sentido e claro, tienes que moverte nun escenario que non era prototípicamente de 3D, senón que as dimensións eran extrañas. E que por Está eso moi digo, guai o eso. Quidditch está aí mal aproveitado, joder, anda que non podes meter aí cousas que se poden utilizar no xogo, non? Dende aquí Sí, facemos un chamamento a JK Rowling para que teña en conta No, os é verdade que non ten nin pés ni cabeza o Quidditch, pero polo menos sen dúbida creo o deporte de fantasía máis popular a día de hoxe do mundo, por algo será nese sentido. Pero tamén é certo como vai desaparecendo da historia, non? Paulatinamente, non? Un divertimento que aporta como esa extraña normalidade de en plan de o mundo como que sempre había torneo de Quidditch, sempre houve en Hogwarts, non? Como que estaban dominados xa polos malos, todo isto tal, pero había, bueno, vamos a seguir xogando o Quidditch, non? En plan, isto non nos lo poden quitar, non? Sí, pero despois emprega o de excusa eso, o sea, cando xa está todo como un pouco de cabeza. Van ao Mundial de Quidditch a un estadio a velo que onde atacan os mortífagos e tal, sí. Sí, a máis, non? Que probablemente un dos momentos máis reais que vin extraño de que eran, claro, o acto terrorista, non? De ir a un estadio de fútbol ou ir a un estadio moita xente, non? Probablemente esa o momento que máis magos xuntos vemos en Harry Potter. O tema dese mundial, non? Sí. É unha serie, ou en xeral a obra de JK, non hai excesiva aglomeración, nunca hai moita aglomeración de xente. O sea, son uns centos, un tal, pero aí falamos de miles e miles e tal. E creo que un dos momentos que máis xente reúne é que realmente dis, hostia, aquí si pase algo é moi realista, non? O tema de atentados e tal. E sí que se aproveita nese eido. Bastante curioso aí. Sí. Que, por certo, estaban os trasladores que podemos relacionar con outro dos deportes, non? Alba deportes ou competición que aparecen en Harry Potter. Home, pois está a Liga dos Tres Magos, non? Torneo dos Tres Magos, sí. Magos, ahora xa todos son ligas. O que sae no cuarta entrega, non? No cuarto libro. Sí. E tamén, a ver, o Torneo dos Tres Magos é unha especie de competición de atletismo extraña con, eu que sei, carreira de relevos, de todo, non? Trivial tamén, puñenlles como rompecabezas así, sí. Con acertixos. E despois, a ver, no primeiro libro, na da Pedra Filosofal, ao final teñen que pasar tamén unha serie de probas que non deixa tampouco de ser unha especie de competición para chegar á Pedra Filosofal, non? Recordo que unha é a do xogo de xadrez, que esa tamén saía na peli. Despois tiñan varias, entraban e tiñan que esquivar o can das tres cabezas, non? O Cerbero. Despois nunha trampa que tiñan as plantas estas que se tiñan que relaxar ou darlles con lume. Despois o xadrez tiñan que coller tamén, tiñan que facer Quidditch porque tiñan unhas chaves voadoras tamén. Sí. E despois tiñan que matar un troll que xa o mataran antes que eles. E despois tiñan unhas botellas, se non recordo mal, que ou había veleno ou te facían ir para diante ou para atrás. Tiñas que usar a lóxica, era un acertixo. Entón, pois non sei, non sei, eso tamén se podería considerar un pouco competición deportiva, eu creo. Un pouco gincana, non? Mais que deporte, Ainda que non é pero sí. explícita, pero
como o torneo dos Tres Magos, de ahora tedes a proba submarina, ahora non me acorda as outras, non me acordan ben, a dos dragóns. A do Ovo dos Dragóns, a Los dragós. a A min esta submarina. facíame moita gracia en Salado dos Tres Magos porque como que cando Ceric aparece morto, en plan, a ver, vale que este morto, pero que creo que podían palmar en calquera das outras violentamente, en plan, nun momento dado, en plan, non sei, sabes? O sea, Despois era eso, o labirinto onde tiñan que coller o cáliz, que ao final era un trasladador. Sí, Sí. sí. Non sei se había algunha máis. Sí, No. é interesante, creo que o modelo, por exemplo, do torneo dos Tres Magos é máis parecido ás míticas competicións que hai entre universidades e británicas, penso nesta Sí. carreira de remo entre lo de Cambridge Remo, e... sí. Ujú. Creo que está inspirado un pouco máis nesa idea. Pasa que era moi extraño porque esa idea como de campeones que tiña parte intelectual, parte física. A verdade que non se me ocurre nada equivalable a algo así, ¿no? É curioso. É curioso. Non é mala idea. A verdade que é unha idea interesante, de novo. Sí, aí acertou. Obligando a xente a falar ben de Harry Potter. Sí. Sí. Xa digo, é que curiosamente estamos falando probablemente do world building que fixo JK, probablemente estes son os elementos máis, por lo menos a mí, que máis me chamaron a atención, no sentido de originalidade, de funcionalidade, non? Máis ou menos, daquela maneira. Bueno, tamén por comentar a exportación destes deportes, non? Algúns deportes de fantasía ao mundo real, non? Porque ti mesmo mencionabas, nomeabas que o Quidditch se exportou ao mundo real, non? Evidentemente, non ao mesmo xogo, e aquí sí que me interesaba esta historia. Cando exportamos un deporte de fantasía, é a mesma cousa, podemos chamalo ou sin simplemente palabras anónimas, porque evidentemente non estamos xogando Quidditch, xogamos algo chamado Quidditch, pero como se supoño como sería falar de fútbol, fútbol americano, non? En plan, as dúas cousas son soccer, bueno, nestes casos utilizan soccer e tal, pero isto que mierda é isto? Porque non é Quidditch. O sea, ti imagínate que Un te din erro de de neno. traducción tamén, sí, ¿no? Ti imagínate que te din de neno, Guillermo, despois de ler Harry Potter. Oxe, fillo, imos ir xogar o Quidditch, e ti irías todo feliz ali a volar en escoba, de repente te atopas facendo normal nun campo de erva. Claro, non É que se emboar en escoba é un mierda. Bueno, non quero insultar a xente que xoga o Quidditch, en plan... No, que hombre, lle por gusta favor, e hombre, tal, isto é pero- unha expresión sen máis, non? Pero é É un certo, xogo de non? mierda, É unha decepción como un piano a que te levas nese Claro. momento dado. Que fas con isto? Que fas? É Quidditch ou non é Quidditch? Xogaste, por certo, que tamén pode ser. No, nunca xoguei o Quidditch. Vin xogar o Quidditch. Vin xogar o Quidditch. O sea, é tan ridículo como poderías imaginar. De novo, non porque a xente non queira, senón porque é un xogo que non traslada nada ben. É que un xogo o que lle tes que facer como un montón de mudanzas para poder practicalo, tío. E non ten sentido. Ao final hai como unha proba aparte que vale máis que todo o resto do xogo. Que todos estaban facendo un paripé. Non sei, non... É testamento do guai que é nas novelas o feito de que a xente o intente xogar porque non é un bo xogo, tío. Non é un bo xogo para o mundo real. Pero bueno. Non, é que é inexportable, ademais, e tal. Sí, Non sei, intentei pensar máis destes así... Non se me ocurriron moitos máis, por non dicir que ningún así de cabeza, de xogos de fantasía que foron trasladados ao mundo real. Bueno, estaba por aí o Jagger, que ti me comentabas, pero eu non sei onde... Sí. Bueno, está ¿Dónde ven? o Pairami deste de Battlestar Galáctica tamén, que é como unha especie de baloncesto. Pero bueno, Nin idea, nin pilota. non ten moita popularidade, creo. E o Jagger, de onde dis que ven? É que pensei que era un xogo inventado totalmente. Non, é da película de A sangue dos heróis. Ah. Pero que peli é esa? Joder, é unha peli mítica. Sí? Sí. Gústame como se lle pon en dúbida. Dá o dato e ainda así, non? Como seguimos afondando en plan, a ver, Darío. Esa película. Estou vendo que é unha peli de Nova Zelanda. É unha peli de Nova Zelanda. Non, é australiana estadounidense. Ah, bueno. Por favor. Bueno, vale, que perdón. Bio de Jagger, bueno, un deporte así, a xente considera verdade, como dicía Posapocalíptico, así, para rollo Mad frikis Max, e tal, pero eu vino en moitas das convencións estas, non fun a moitas, pero nas que suele haber un momento que practican Jagger, así es Comic Con, como se chama, Salón do Manga e todas estas cousas, non? Como de pelexar, non? Con rollos de goma espuma, non? Así, de dobles ou espadas ou lanzas. Sí, é un xogo de balón prisioneiro onde a xente defende a persoa que porta o balón con espadas de goma espuma, basicamente. Hai como unhas normas rítmicas, quer dicir, non é complicado de explicar nin de entender.
Eu recoñezo que dende fora me parecía divertido, este. Sí. O sea, sí que me chamou a atención, pero tamén, por exemplo, que hai deportes que realmente me parecen divertidísimos e non son tan platicados, pero, por exemplo, o brilé me parece unha maravilla de... Joder, pero é un deporte guai. E que me parece de verdade que non sei por que non se xoga máis e tal, porque... Xogábamolo en psicomotricidade, vale, xente? Sí, verdade. Pero isto Sí, debía sí ser que porque xogaba. viña nun manual ou algo, non? Porque como que antes se xogaban moito máis estas cousas, ou son eu. Joder, o Brilé é a puta hostia, joder. É o Xogo mellor xogo boísimo. que existe, sen dúbida. É como moi puro na súa simpleza, ademais, sabes? Sí. Estáis Balón prisionero, non? Sí, Como se di en americano? Era Dodgeball. Dodgeball. Que hai unha película que sai Chuck Norris, de feito. É verdad. Sí, Hostia. hai unha peli dedicada ao dodgeball, é verdad. Sí. Buah. Que creo que como se chama? Ben Stiller, pode ser? Ou... Sí, Ben Stiller. É o Ben protagonista. Sí. Ou outro. Sí, No, Ben Stiller. E ao Bueno, final falábamos sai de... así Chuck Norris. Sí. Diso, non? Do lado contrario tamén, que es deportes que existen na vida real que poden parecer un pouco tolos, non? Rodicio tamén. Joder, nunca viches eu claro, pensaba no contrario, non? En plan, Sí. deportes que inventamos nós, pero que despois alguén podría meter no mundo de fantasía. Non sei se viches nunca este deporte que practican nun pueblo en Inglaterra, que é tirar un queixo por unha ladeira e a Sí. xente vai correndo detrás del e vai escoñándose. Joder, pues pareceme fantasía. Pero hai que coller o A min, queixo. Sí, hai que coller o queixo. o propio curling pareceme Entón, demencial, non? En plan... o sea, flipo con él, porque cando botan a tele estou aí mirando, en plan, non? Pa él. Pero tamén está, Vaya como se chama? Non é, ten un nome e non me sabe tamén, que te tiras como nun misil por, bueno, joder, que exagerado son, nun trineo. Nun misil. No, é un trineo. Ah, Sí. Porque vas polo túnel en plan, que vas a unha velocidade demencial, iso sí. Por iso dicía o do misil, en plan. non me acordo. Sí, home, sí, que é o mítico que hai un tipo de Barcelona que... O sea, o único xogador español dese deporte é un tipo de Barcelona que como non hai sitio onde practicaba na praia, tío. Hostia, non sabía. Bueno, Joder. que saibades que hai un deporte en Finlandia, Suecia e Estonia que se chama Euconcanto, que é literalmente cargar ca túa esposa. Home, a ver, Levar fricadas a destas hai unha chea no mundo, non? Gravísimo. Mesmo, o sea, Está o chess boxing. Que iso? É como a mezcla dos deportes. Hai como Pero 11 asaltos e vais alternando boxeo e xadrez. E comeza 4 minutos de partida de xadrez e despois 3 minutos de boxeo. Hai como un xadrez rápido e tes un minuto de descanso entre cada asalto e tal, e podes te cambiar de vestimenta. A ver, os mestres destos son os vascos, porque sí, porque ademais construíron como gran parte da súa identidade nacional con xogos que son claramente populares dunha aldea, sabes, de en plan unha locura que se lles ocurriu nesa aldea, e no, este é o xogo nacional do país vasco. Exactamente, que tanto okay, roga aí. Joder, está o High Alai, non? Sí, que o de partir troncos, basicamente. No, eso é outra cosa, eso é os escolares. Ah, os escolares. O High Alai é o de da cesta esta na man, non? Sí, Que saen Mad Men, o sea, é moi popular en Estados Unidos, en México, demais. sí. Sí, unha especie de pelota vasca con unha cousa que levas na mão, ademais, sí. Está guapo, de ver, a verdade que mola bastante. E boa, aposta a xente no País Vasco que flipas na pelota vasca e no High Alai, apostan durísimo, pérdese unha cantidad de diñeiro, sí, flipas. É un tema moi serio, moi serio. Joder. Eu quería mencionar dous deportes que me parecen moi graciosos. Un é o slam ball, que é como un derivado do baloncesto, pero en frente a cada canasta hai camas elásticas. Entón, pegas uns chimpos de cuidado. E logo hai unha cousa que é o rugby subacuático. No, a ver, fricadas hai, es que no mundo real temos fricadas tremendas. Sí. Ou hai un fútbol andando, Bueno, non sei como é. o cycleball, o cicloball que é xogar ca bici, non? Hai de todo, literalmente. O sea, eu cando vexo a xente que isto de vi nas plays de American Pie que é lacrosse, o sea, dixen, hai de todo, o sea, da igual, en plan random, deporte random. Por ir rematando, non? Xa un dos puntos finais eran, bueno, será os videoxogos, non? E tal, e acordeime un en concreto que era a Fórmula 1 de Star Wars, non? Que creo que se converte na primeira cousa deportiva que vemos nas películas de Lucas. E pode que última, é única, a verdade. Nunca no mundo de Star Wars o deporte non aparece moito ou tal, a parte da esgrima, non? Dos propios
caballeiros Jedi ou tal, se o vemos como un posible deporte ou práctica, tamén. Que, no fondo, que Buah, no, minto. Non xogaban a algo os tipos de Jar Jar Binks cando visitaban o seu mundo? Non tiñan como non xogaban como unha especie de partido de algo? Hostia, Ou soñei, non? Pois eu hai, Bueno, non sei, igual o soñei, perdón. No, que pode ser, Pero bueno, é curioso, non? Porque como este tipo de proposta é algo habitual na ciencia ficción, que é a idea das carreiras, non? Con naves ou vehículos futuristas, ou unha carallada deste estilo. E de certo, pois temos, por exemplo, a Tron, non? Que tamén facían a carreira mítica de que está super guai. Ese sí me parece original no sentido estrito de que van deixando un rastro de luz e logo o piloto da anterior non pode pasar por aí, non? E tal. Sí. Pareceme super chulo. Pero bueno, algunha destas propostas chegou a ser xogos propios, non? De que a competición que planteaban na peli ou na obra, calfor, é tan boa ou tan vistosa, quizáis esa palabra, que logo aparece ten o seu propio xogo ou tal, non? Como pode ser o Pod Racing de Nintendo 64, que era naquel momento era o xogo de carreiras o que todo mundo, ou todo Dios, era increíble, quería xogar a ese, non? As carreiras de vainas, non? Que en fin, bueno, tiveron moitísimo tirón naquel momento acórdome no episodio 1 que tiveran moitísimo merchandising alrededor das carreiras de vainas, non? A nave da Anakin Skywalker, a vaina de Sebulba, non? Que non me acordo o nome do competidor. Non sei, pero en xeral creo que son, aparte do de Tron e tal, creo que son un pouco imaginativos, non? Sí, eu teño a sensación de que hai algunhas excepcións nas que efectivamente a través dos videoxogos fixeron como cousas interesantes parecidas a deportes, pensaba agora, en Pod Racing, pero no fondo é un deporte de carreiras que non ten moito máis que correr, tampouco podían ser coches e o xogo sería extremadamente parecido. E algunha vez se fixeron cousas interesantes, por exemplo, penso no Rocket League, quizáis é o exemplo máis paradigmático de verdadeiramente isto é novo, isto é unha cousa que nunca se nos ocorrera antes, pero parece que hai poucos, non? E en xeral, o mundo dos videoxogos achegouse ao deporte, eu teño a sensación que demasiado dende a idea da simulación, poucas veces se fixo fantasía ou cosas interesantes cos deportes, como excepcións de coller verdadeiramente o deporte e facer algo aproveitando que estás facendo un videoxogo. Ocurríaseme o Red Card, que non sei se xogáchedes, que era un xogo de fútbol onde basicamente a violencia estaba completamente permitida e entón podías facer faltas super bestias e estaba moi ben, era moi divertido. Ou por exemplo un xogo que penso que non tivo a recepción e a crítica necesaria, era o Mario Fútbol, que era un xogo que tomaba o fútbol como referente tamén, pero que facía cousas tolísimas co fútbol. Podías meter 5 goles seguidos, cambiaba as normas, é dicir, simplemente tomaba o fútbol como referencia inicial, pero non tiña medo en cambiar as normas, eso era un xogo claramente non baseado no real, non? E bueno, un pouco por aí, teño a sensación de que é un xénero que aínda está moi por descubrir, cousas que en espacios virtuais poderíanse facer basicamente como deportivos. A min sorpréndeme que haxa tan pouca originalidade, non? Que salvo Rocket League ou pode ser planteado de outra maneira, pero que non haxa originalidade de crear algo de cero. O sea, un deporte que sexa cero, non haxa nada real, non é fútbol pero debaixo da, sabes, non é fútbol pero con coches, non, é outra cousa. Sorpréndeme. Que nunca se apostase por crear un xogo competitivo, claramente deportivo, pero que non ten nada que ver co que nos establecemos no mundo. Por exemplo, en Final Fantasy X estaba o Blitzball, non? Que era... Bueno, pues que era como unha esfera de auga onde competías dentro, e non está moi ben explicado como respiraba a xente, pero era unha especie de... unha mestura de moitos deportes, vamos dicirlo así, hai que velo para entendelo, porque tal, pero sí que me parecía como algo, hostia, super original, de decir, mira, un deporte que nunca se vira. Que aparte estaba guapo porque o metían na trama, quer dicir, claro. O arco de personaxe do protagonista e do pai do protagonista estaban como imbricados co tema do deporte, o feito de seren eles uns deportistas admirados pola poboación. E podía non é unha excusa, que me parece tamén importante como minixogo, o sea, podía xogar. Entón, bueno, ten o seu aquel, non? E supoño que se falamos de videoxogos, ia falar dos deportes electrónicos, non? Sí, claro. Dota, League of Legends, COD, non? Call of Duty, que así se coñece, non? Eu creo que sobre todo polo factor competitivo, non? E de éxito e de tal, o sea, creo que hai unha profesionalización, e como se deu esa profesionalización podes falar de deporte electrónico, creo eu, vaya, é a miña aposta sobre todo. É que vivimos exactamente igual que calquera outro deporte. A mí, por exemplo, gustame o LOL competitivo.
vivo de maneira moi parecida ao fútbol e de feito canto máis me desencanto co fútbol porque teño a sensación de que cada vez está máis non sei, invadido pola parte industrial comercial, máis me interesa o LOL, porque quizáis ahora xa non tanto, pero hai uns anos vía moito no League of Legends como deporte electrónico moitas das cousas que me gustaban do deporte profesional, que era esa idea de que podían pasar cousas moi extrañas, que nada estaba tan manoseado, mentras que o fútbol cada vez vai perdendo un pouco ese espírito nas ligas profesionais que, bueno, de máis alto nivel, non? E nese sentido penso que o deporte electrónico namora a moita xente porque hai algo puro aínda que non está tan manoseado, vaya. Sí, pero eu boto de menos nos deportes electrónicos aínda que é rarísimo velos nun bar. Sabes ao que me refiro? Ainda non pasou esa barreira, non? De que sigue sendo algo que facemos na casa, facemos en tempos mortos, estamos por aí. Sobre todo porque eu que vexo Dota, por exemplo, hai épocas o mellor nas que deixo de xogar Dota, non? Que, bueno, Dota é o League of Legends de Valve. Pero creo que nunca deixarei de ver competitivo. O sea, como que na miña vida, dentro de 10 anos, creo que seguirei vendo. Polo menos os mundiais e tal, seguirei vendo por curiosidade, porque me entretén realmente o tema de... Pero igual que non xogo fútbol, ahora xa non xogo fútbol habitualmente, pero vexo fútbol. Sí, claro, exactamente. Son cousas distintas, son cousas completamente diferentes. Eu creo que hai xente que ás veces pensabas, no, algún día pasará de moda, non? Porque os xogos tiñan como un ciclo de vida. Sí. Exactamente, non? E o League of Legends demostrou, e outros xogos como Dota, ou o Call of Duty, quizás ainda mellor, que sigue vivo, e con uns niveis de audiencia e de competición e de cartos e de xerar novas figuras como Ibai ou que realmente está aí, non? O sea, non quedou, que creo que chegou para quedar completamente. Sin ninguna duda. Eso, que hai narrativas típicamente deportivas, sabes, arcos de redención do típico tío que sempre perdía nas finais e ao final acaba gañando, típico de deporte. Quer dicir, todas as lógicas da competición están igual no mundo dos deportes electrónicos. E ten un engadido que é unha cousa que non acontecía tanto no fútbol, nos deportes tradicionais, que é o tema de que o deporte está sempre cambiando un pouco. Sí. O sea, o rollo do meta dos xogos e o xeito de que se metan parches e mude, claro, fai o deporte moitísimo máis dinámico, pero moitísimo máis dinámico. Igual que tardaron 50 anos en meter unha norma eu que sei, fora do xogo, no fútbol, que cambiou radicalmente a maneira en que se xogaba, ou a liña de triples no baloncesto. Eso pasa nos deportes electrónicos cada 6 meses. Sí, no, intenta que sesa dinámicos, intentanse mover cousas, non? Mover os marcos para que o xogo mesture, e mesmo busca unha cousa, mesmo abrir a oportunidade de triunfar a outra xente, non? Hai metas, sobre todo, por exemplo, eu falo de Dota, non? Pero hai metas que benefician a maneira de xogar de xente, en plan, para mal. Bueno, abride un melón máis, se queredes, e tal. Eu creo que nos queda no caixón moitas cousas, como sempre, pero fora diso, os xogos de cartas e apostas na fantasía épica algún día, o mellor podemos entrar por aí algún día. As cartas un día en particular se podía facer. Sobre todo cando Gambito era acordáramos que era o mellor tío, un puto amo, non? O mellor superhéroe, tío, o mellor superhéroe claramente Gambito. Claramente. Lembremos isto que pasou no Valeiro Perfecto, pero bueno, un último puntiño aí, Rodicio, que queiras. Só quero decir, para mí o peche do programa dos deportes ten que ser a mellor película de deportes de fantasía que é Airbud. Non sei se coñecedes Airbud ou vos acordades polo título de Airbud. Sí. Eu cando non lembraba que existía, pero cando... Joder, é un peliculón que se Manquiña e Arguiñano e todos estes. Dices. No, xente. Airbud é a película do Golden Retriever, que eu creo que era... O dono era un payaso ou algo así, que o empregaba no seu... O dono do Golden Retriever era un payaso que o empregaba no seu número de payaso, vai? E o abandonaba porque xa non lle funcionaba. Básicamente o que falábamos antes das carreiras de galos, ¿no? Pero un Golden Retriever malo, pero un payaso como alcohólico ou algo así. Sí, estaba alcohólico. Vale. E o tema é que a este can abandonado, un rapaz que acaba de morrer o pai ou algo así, acolle na casa e o neno está moi triste, pero ponse menos triste porque o Golden Retriever xa é xogar moi ben o baloncesto.
pero moi ben de que mete triples o Golden Retriever, basicamente, sabes que lleva un balón e mete a cara e mete triples todo o tempo, que é boísimo, sabes? É unha cousa de NBA. Es que estuve É que é o argumento máis increíble da historia, a premisa é... Joder, que mítica película americana dos 90, 100%. Tío. É que a esencia... Podría ser mellor. A esencia da película está no momento en que o Golden Retriever entra a xogar o partido co equipo do chavaliño que xoga nunha liga de rapaces e sabes, como que todo o mundo en plan pero que fai un can xogando e como que sacan o regulamento e din non, no regulamento non aparece en ningún sitio que non poidan xogar cadelos. Que puta mierda, tío. Entón, o sea, como, pues entón poderás xogar. Entón, sí, no, entón como a xente, perfecto, ¿no? Es como, Rex, el policía é diferente, alguna pollada destas, non? Claro, o can pode resolver crimes, entón pode xogar o básquet, non? Joder, asumimos isto na nosa realidade como algo moi ben traído e válido para resolver un... Que mierda, tío. E que de Rex había series onde era Rex realmente que resolvía todos os casos, que o tipo era un puto inútil, ¿sabes? No, joder, en plan, o sea, ninguén... Que Rex se facía todo o traballo, tipo, joder, que ya vas... Sí. E bueno, sí, eu por nomear, xa que estamos co baloncesto, evidentemente Space Jam, ¿no? No. Imos a acabar o programa aquí, gracias. Claramente inferior. O sea, se podes ver unha película de Airbag, Space Jam é unha mierda. Por suposto que inferior, estou convencido, non me cabe ninguna dúbida, e xa non vos falo de Space Jam 2, que me puxeron un día no tren, o sea, eso sí que vos la digo, vaya puta miseria. Airbag, tío, axúdavos a superar a morte do pai, o teu Golden Retriever. Un pouco. Bueno, deixámoslo por aquí. Alba tivo que marchar, por iso non está falando agora, non vos preocupedes, tivo que marchar. Cando escuitastes ese sonidiño, era que marchou. Eu díxenlle, non, pero espera. Que esperase 5 minutos, pero non. Perdeu o Golden Retriever. Perdeu este momento. Nada, vémonos como sempre en 14 días, non? E non sei, de momento non temos tema, pero algún tema teremos. Así que xa veremos de que vai. Nada, Valeiro, perfecto. Seguimos aquí, vivos e vivas. Aburiño, chao. Durante uns minutos corrinche detrás Urano, Saturno, Xúpiter Non sei onde estás Sentado no porche Todo está en paz Eu son o último terrícola Non fun quen de marchar No meu telescopio Made in Taiwan Vexo aparecer un disco vermello Vexo aparecer ti ves nel